súa lectura e comprobación por parte da entidade do servicio. É dicir, neste caso, as persoas que estén, na que sea unha rede veciñal de augas, teñen que ter un contador para, por parte do servicio da empresa concesionaria, facturar os conceptos de alcantarillado que correspondan. Vale? O consumo non. En principio, o consumo hai que regularlo, evidentemente, hai que facerlo de outra maneira, pero neste caso, nesta ordenanza non está regulado. Vale? Entonces, ese es un pouco como se plantea a facturación, non sei se tens alguna dúda nese sentido. Sí, eu que entendo que vai haber unha cuota fixa, non sei se podo intervir. Sí, non, continúa. Hai unha cuota fixa despois... Pois é unha variable, pero eu non vin aí no documento que nos pasastes cal é a cuota fixa esa. De canto consiste esa cuota fixa? Está no documento da ordenanza. Está a cuota fixa que é? Sí. Podela dicir, a ver. Sí, hai unha cuota fixa de abastecemento de 15,41 euros. 15,41. Eso é trimestral, esa é a fixa. Sí. Claro, que agora é 24. No, abastecemento. Despois hai que sumarlle 2,39 euros de depuración e despois sumaría maiores ao alcantarillado, que eso é un incremento da factura. A factura, evidentemente, vai ser máis elevada que a actual, porque estamos incorporando o alcantarillado. Vale. Entonces, tamén se baixan premias de alguna forma o aforro de auga, é dicir, baixase os consumos mínimos, actualmente está en 45 metros cúbicos trimestralmente, baixase a 18 metros cúbicos. Vale. Según os datos da Aqualia, casi 80%, 78% da poboación non chega a ningún consumo de 5 metros cúbicos. É dicir, aquela xente que pasa os 18 metros cúbicos, evidentemente, ten un coeficiente corrector, que son o que comento eu da tarifa variable, que se variaría en todos os conceptos de saneamento, alcantarillado e depuración. Aquelas persoas, aquelas vivendas que superen os 18 metros cúbicos van ter un incremento na facturación do mínimo. Vale? E iso é o que propoñemos o pleno da actualización das tarifas de auga, saneamento e depuración. Sí. Unha segunda quenda para os grupos, Ribeiro en Común. Ben, sí, grazas. Fun apuntando algunhas intervencións, evidentemente non me vou intentar non repetirme, non? O que sí é certo e as preguntas de Xurxo creo que son pertinentes e son a demostración de que faltaron tempos, faltou diálogo, faltou interlocución cos grupos, faltou esa información e cabe recordar que todas as modificacións, por certo, no anterior mandato ou legislatura, un grupo de coalición, é certo, eran dos partidos, eran dos grupos distintos, pero era un goberno tamén, inda que de coalición, tamén con maioría absoluta, non se lle ocurría nunca traer sin previo intento, polo menos, de consenso e diálogo con todos os grupos, unha proposta destas características. Aínda así recibíamos bastante hostigamento e críticas e ahora se demostra que, evidentemente, quen estaba polo diálogo e quen estaba polo consenso era o anterior goberno. En todo caso, eu xa dixen, é lexítimo traer isto aquí, desde o noso punto de vista, creo que non son as formas, creo que non había esa presa e creo que hai outros moitos modelos, porque aquí se obvia unha cousa. Esta fórmula, e eu estou de acordo nunha cousa, creo que o de introducir na fórmula o valor catastral non é nin bo para os veciños, nin é tampouco bo para o propio servicio. En eso sí estou de acordo. Pero os concellos, basta que se dea unha volta por Google para ver as fórmulas que teñen diferentes concellos, incluso a Deputación, e podemos ver que hai múltiples fórmulas e múltiples modelos para cobrar ou para facer esa fórmula de cobratoria, non? Eso é o que eu creo que debería, o que falta, e creo que non se dá oportunidade aos grupos, como Xurxo demostrou, para opinar, para propoñer, e creo que os tempos daban de sobra para poder traer esta subida ou esta proposta de cambio, se se quere, de outra maneira, desde o noso punto de vista. Pero nos insistimos que fai un ano, está moi recente as eleccións, fai un ano aquí se decía, se prometeu de todo, e agora resulta que no lugar de traer investimentos, falaba o portavoz de Facenda, Miguel, de como está estipulada a factura da Aqualia, se lle olvidou unha cousa.
factura da Aqualia tamén hai unha cousa que se chama canon da agua, que vai directamente, ese diñeiro dos e das ribadavienses, vai directamente a Santiago. Vai directamente a Santiago, unha media de alrededor de 5 euros cada factura, e, como xa dixen antes, desde o 2007 non hai ningún investimento que repercute e retorne, polo tanto, a Ribadavia. E iso que nos entendemos que está mal. É dicir, está ben este debate, creo que pode ser necesario, pode ser bo, pero creo que se fai, como xa dixen antes, se fai a casa polo tellado, se comeza a casa polo tellado, faltou diálogo, faltan investimentos, falta que o proceso se faga a inversa, primeiro investimentos, mellora do servicio e despois se pode valorar esa subida e, evidentemente, se di Aqualia estaría por ver, porque tampouco temos ese documento, de que afecta ao 70% en palabras do concelleiro. Non o temos. Unha proba máis de que, bueno, o di Aqualia. Palabra divina? Pois non, porque se ha dixo no pasado moitas cousas e se demostraron que non eran certas, vale? E non quero dar exemplos que todos os coñecemos. En todo caso, o 70% de Aqualia, bueno, eu diría ao revés, lle vai afectar a subida o 30%, que non é pouco, E o que non quero ou non me gustaría ver é que diante desas queixas veciñais que veñan dentro dun ano ou dentro de cando cheguen esas facturas, o goberno volva a decir a mesma fórmula de sempre. A culpa é de outro, a culpa é do anterior goberno, a culpa é do cha-cha-cha. Pero nunca se asuma a consecuencia. E que fundamentalmente a ten que asumir, xa o digo, neste caso e en casi todos, desde logo deben ser as cabezas visibles do goberno, non outros concelleiros. En primeira instancia, a alcaldía e en segunda, outros concelleiros, desde o noso punto de vista. Entonces, eu creo que hai que falar claro, se se quere subir, que se diga. Hai maioría absoluta e parece que hai maioría folgada, a pesar de que, por certo, nas eleccións sistemáticamente que teñen lugar en Ribadavia, a esquerda ten máis votos, xa sei que non é bo extrapolar, porque non ten nada que ver as municipais con outras, pero a esquerda sempre ten sistemáticamente, desde que pasaron as eleccións municipais, máis votos que a dereita. O digo porque a veces esa sensación de arrogancia e de que aquí é inamovible esta maioría absoluta, veremos. En todo caso, evidentemente, a ciudadanía fai ben, este goberno é o goberno lexítimo, eu non vou a usar o discurso que padece o goberno do Estado, de goberno ilexítimo, todo o contrario, eu defendería este goberno como lexítimo. Outra cousa que, evidentemente, estas medidas e outras, a mí me van a ter e ao noso grupo nos van a ter enfrente. Grazas. Moitas grazas. Quenda para o BNG. Gracias por a explicación de antes, Miguel. A verdade é que nós temos moitas dudas, pero eu creo que está todo derivado de que nos presentamos esta modificación de ordenanza o xoves. Se temos traballos, as cousas, non temos tempo de mirar moi por encima, entón temos moitísimas dudas. Ahora, nós creemos que sí que é unha subida, de feito non se vai poder saber, bueno, vaise saber, os veciños van ver que é unha subida, porque vai chegar máis, pero non van saber de canto, porque está o alcantarillado emitido, entonces sí que non van saber canto lle sube. Unha duda que temos, eu que teño personalmente, o noso grupo tamén, bueno, que temos varios do grupo, é que quen elaborou esta ordenanza, porque se a fixo a empresa, pois sería, non sei se a fixo o secretario, se a fixo os funcionarios do Concello, ou se é unha recomendación do que fai a Aqualia noutras vilas, porque a empresa evidentemente non vai facer unha baixada da auga, porque sí, non vai deixar de ganar cartos por voluntade propia. Nós sí que nos gustaría saber, que pedimos hoxe un escrito para ver como é a memoria económica do servicio de augas de Ribadavia, canto gana a empresa, se gana, se perde, porque iso é unha... Quen sabe isto? Non sei se alguén da corporación sabe se a empresa lle vai ben, se lle vai mal, entonces, pois, ou igual está o dato por aí, non sei, nós non o sabemos, igual non o buscamos correctamente, pero a mellor a empresa está tendo un beneficio grandísimo e agora, pois, venos con esta modificación para o seu interese que non estamos moi conformes. Bueno, a pesar deso que vamos creer na palabra do goberno, vamos pensar que é unha baixada, porque sobre todo se é unha subida, depois o que na vai pagar é o propio goberno, porque os veciños non son parvos, os veciños contan hasta o último céntimo o servicio que pagan. Xa se verá o que pasa. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Socialista. Empezando por o final que decía Xurxo, as empresas sempre queren subir, vale? Desde que estamos aquí e desde que eu recordo, a todos nos quixeron subir ano tras ano.
Pero a potestade de subir, evidentemente, porque o servicio é municipal, en contra do que moitas veces se debatía, se decía, o servicio é municipal, a concesión que lle des a unha empresa é outra cousa, pero que marca o servicio é o Concello. Vale, e o Concello se pode opoñer a moitas cousas, ou pode bonificar moitas cousas. Che vou dicir que na propia noticia está a resposta a todo. Isto non é, despois direi de que fecha é. Mira, la Xunta propondrá subir tarifas para que el saneamiento de 100 concellos non dé pérdidas. E dice, Augas encarga a unha empresa para poñer uns precios por el servicio para recuperar costes. Tamén quere fijar donde deben mantener pozos negros e donde impulsar el alcantarillado. Vale, isto é o que realmente están facendo noutros lados. E aquí hai un problema. Cando, ao mellor, a Xunta non te podes enfrentar, porque, evidentemente, non queres facelo, pois pasa isto. E isto é do 14 de 6, esta noticia do 14 de 6 deste mes. Esta é a realidade. Entonces, son directrices que se marcan, e o decía ali Miguel, explicaba moi ben a factura como se algunos non a superamos. Moi ben, pero a factura, bueno, algunos non a sabían, porque hai que... Non digo vos, digo tamén, bueno, mellor me vou calar. Porque podríamos entrar nun terreno que non me gusta. Porque aplicar subidas, a veces hai que ver quen as aplica. En todo caso, como decía, a factura claro que veñen. Incorporamos o tema do alcantarillado. Claro, é que é unha das cousas que se está buscando. Por que? Vinculado ao catastro non está ben. Bueno, é vinculado ao consumo cando o consumo a mellor noutros sitios non se fai. Ou eu estou confundido, ou aquí había ahora un debate un pouco pernicioso, porque ao mellor nin os técnicos saben desta situación. Aquí o goberno dixo que había algunhas localidades que a empresa cual lle iba a prestar o servicio porque os veciños acaban de deixalo de prestar. E se eu digo unha mentira, habrá aquí compañeros que podrán decir que é verdade e que se está prestando o servicio por parte da empresa. Por lo tanto, se está prestando un servicio, unha de dúas, ou paga o Concello, ou pagan os veciños. E iso foi unha realidade que se dixo aquí. Home, danlle a cabeza, pero os coitamos todos. Se agora se cambiou, non o sei. Pero iso foi a raíz de que se deu de baixa unha comisión de augas. Eso se dixo aquí, en comisións. Se algún o descoñece, o alcalde lle dá a cabeza, pero aquí se dixo nas comisións, eu estaba aquí, e algún compañeiro que está tamén. Entonces, independientemente deso, volvo a decir o mesmo, claro que se divide así a factura, pero hai unha cousa que é o que decía Braulio, porque algúns podemos decir o mismo sempre, quero decir, a coherencia podes aplicar sempre. Como íbamos a subir a auga moitas veces que estábamos fartos de decir o mismo e vamos a seguir dicindo o mesmo? Que parte, Miguel, que parte da tarifa ou que parte da factura é a de augas do Can de Galicia? É cando a suben? Cando lle espeta? É para que a cobramos? Porque a min se me dixera alguén deste Concello que fai 20 anos que estamos pagando máis de 1,5 millón de euros de recaudación, ou máis xa, a estas alturas ao mellor 2, que lle temos recaudado a Xunta e non temos unha sola inversión en infraestructuras hidráulicas, ollo, tamén co Partido Popular, de momento. Entonces, home, nós facer de recaudadores para a Xunta non. Vale? Entonces, no momento en que a cuestión sea recíproca e eles invistan aquí, ao mellor podíamos plantexar eso. Por eso digo, diálogo. A mí, se ven o goberno e nos dice, ao Grupo Socialista, oiga, é que vamos a ter a inversión aquí, a inversión ali, do que levamos reclamado, dunha nova captación, porque se facemos esas cousas, pois nós a mellor temos que plantexarlle outras aos veciños, e poderíamos facer pedagogía incluso de decirlle. Pero claro, os que recaudan non nos dan nada e ainda encima queren que recaudemos máis. Pois, dende logo, nós con esa filosofía non funcionamos, pero non funcionamos de ahora, non funcionamos de outras veces. Por lo tanto, creo que nesa coherencia se nos vai a topar. E xa digo,
Se hai inversións, pois podemos plantexar outras cousas e podemos falar de outras historias. De momento, estamos vendo que nada de nada. É que nin siquiera hai a máis mínima. Xa non digo unha captación nova, deso xa non falamos, porque por moito que pretendamos, se levamos un ano e pico de goberno, entre que se fai un proxecto, se non sei que, se non sei canto, me parece a min que non vai haber o seguinte goberno. Entonces, a verdade é que é bastante curioso. Pero, bueno, xa digo, nós non se fai, non necesitades do noso voto, polo tanto, o Partido Popular ten a legitimidade para facelo e que o faga. Nós, evidentemente, tenemos a legitimidade para dicirlle aos veciños que non é unha baixada, como se dixo aquí, se cando chega o momento lle teremos que dicir que é unha subida. Moi ben, moitas grazas, Quenda para o Grupo Popular. Nada que engadir, simplemente o agradecemento de que non haxa votos en contra. Un voto en contra, pero bueno, agradecer as abstencións, nada máis que engadir. Gracias. Moi ben. Moitas grazas. Simplemente antes de pasar a votación, un par de puntualizacións das cousas que se foron comentando no debate. Falábase moito do alcantarillado. A ver, eu creo que hai, non sei, 2 meses aproximadamente, como todos recordades, que ademais se tocou tamén no pleno, pois ocurriu eso que se comentaba antes, que ocurre con certa frecuencia, que ocurre anualmente, que ese recibo de alcantarillado que se recibe con retraso porque se vai... Bueno, este ano creo que chegaba do ano 2020, me parece que foi, ou algo así, o que chegou, o 21. 21, os 17 son impagos, pero o padrón cobratorio o do 21, que foi o que se aprobou en Xunta de Goberno deste ano. E fixérase pregunta en pleno, e eu vos comentara que en cuestión dun par de meses modificaríamos a ordenanza de agua precisamente para resolver, entre outros, este problema. E esa é unha das razóns. O alcantarillado, como vos expliquei daquela, como se explicou en aquel pleno, e agora reitero, o problema que había era que eran 2 padróns diferentes. O alcantarillado un padrón que se conforma de xeito diferente ao padrón de auga, que é dos usuarios, e iso provocaba unha serie de problemas o feito de ter ese padrón por catastro que provocaba que a ordenanza fose sempre con retraso, porque non se daba configurado o padrón a tempo para cobralo no ano en curso, non? E isto é unha cuestión que ven arrastrada dende moito tempo atrás. Que ocorre? Con isto corríxese porque agora o alcantarillado cóbrase directamente co recibo da auga. Entonces van nun padrón único, desapareceu esa dualidade de padróns, non? É un padrón único que permite cobrar tanto o consumo de auga como o alcantarillado como a depuración de augas residuais. Vale? Entonces, esa é unha das razóns da modificación da ordenanza. E despois, evidentemente, a actualización de tarifas, tal e como se falou. A actualización de tarifas que van vinculadas ao consumo, tal e como explicou Miguel. Quen máis consumo ou quen teña un consumo grande de auga vai a pagar máis, e quen teña un consumo normal vai a pagar menos do que pagaba, porque o fixo que se pagaba descende tamén. Vale? Entonces, esta é a realidade e a situación. Entón, para eso se modifica a ordenanza. Xa digo, ademais foi un tema que hai un par de meses se falou e xa anunciamos que se iba a modificar esa ordenanza porque queríamos resolver, entre outras cousas, o problema da disfunción que había co padrón cobratorio do alcantarillado, que así por fin vamos a poder resolvelo, e será unha cuestión da que no fondo se beneficiará non só os veciños, sino políticamente outras corporacións que veñan a futuro, porque é un problema que dá bastante a lata cando chegan esas cartas de anos atrasados e que agora, con esta modificación, vai acabar resolvéndose e vai a desaparecer, digamos, ese problema do que é a xestión ordinaria do Concello. Entón, nos creemos que é algo positivo e por eso se trouxo tamén esta modificación de ordenanza. Despois, en definitiva, o resto todo é opinable. Evidentemente, nos seguimos facendo o noso traballo e veremos como os froitos pois eu creo que van a ser suficientemente agradables para toda a veciñanza de Ribadavia e que vamos a cumplir cos compromisos que adquirimos con eles cando nos presentamos ás eleccións, témolo clarísimo porque para eso viñemos aquí. Entón, nada, isto é un paso máis seguindo co noso traballo, así que, polo tanto, vamos a pasar agora á votación. Votos a favor? 7 votos a favor, votos en contra, 4 votos en contra, abstencións, 2 abstencións. Queda, polo tanto, aprobada a modificación da ordenanza. Pasamos ao punto... Bueno, se vos parece, o punto 4 e o 5 debatímolos de xeito conxunto e despois se votan separadamente, porque son os dous do mesmo ámbito.
Entón, debatimos agora o punto cuarto, que a aprobación se procede da Ordenanza Municipal do Servizo de Axuda no Fogar e prezo público pola prestación do Servizo de Axuda no Fogar do Concello de Ribadavia, e o quinto, que a aprobación se procede da modificación do Regulamento de Organización e Funcionamento do Servizo de Xantar na Casa do Concello de Ribadavia. Señor secretario, por favor. A Comisión Especial de Contas Informativa e Facenda, en sesión de 20 de xuño de 2004, adoptou o seguinte ditame: aprobar a Ordenanza Municipal do Servizo de Axuda ao Fogar e prezo público pola prestación do Servizo de Axuda ao Fogar no Concello de Ribadavia nos termos que figuren no expediente. Expor ao público o anterior acordo mediante anuncio que se inserirá no tabuleiro de anuncios municipal e no boletín oficial da provincia. De non presentarse reclamacións ou suxestións no mencionado prazo, considerarse aprobada definitivamente. A entrada en vigor da presente ordenanza deroga expresamente a Ordenanza Reguladora do Servizo de Axuda a Domicilio e a Ordenanza Reguladora ao Precio Público do Servizo de Axuda no Fogar. Sometida a votación a proposta, tense o seguinte resultado: votos a prol PP, resérvase para o Pleno, PSOE, Bloque e Ribeiro en Común. A Comisión Especial de Contas Informativa e Facenda, en sesión de 20 de xuño de 2024, adoptou o seguinte ditame: aprobar inicialmente a modificación do Regulamento de Organización e Funcionamento do Servizo de Xantar na Casa do Concello de Ribadavia nos termos en que figura no expediente. Someter dita modificación a información pública. De non presentarse reclamacións ou suxestións, considerarse aprobada definitivamente. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol PP, resérvase para o Pleno, PSOE, Bloque e Ribeiro en Común. Grupos, en primeiro lugar, ten a palabra Ribeiro en Común. Ben, grazas. Bueno, si entendíamos e o dixemos, da que votamos en contra no anterior punto, creemos que é algo que se podía debatir, é algo que, desde logo, consideramos que podría ser mellorable coa participación dos demais grupos. Bueno, o goberno non quixo, pero, bueno, nos parece de alguma maneira lexítimo, por suposto, non pode ser de outra maneira. Nestes dous puntos, desde o noso punto de vista, xa se perde bastante legitimidade, porque aquí ninguén se presentou a unhas eleccións que eu recorde, dicindo que iba a subir, entre outras cousas, isto. E eu entendo, pero a min me fastidia bastante. Me fastidia, sobre todo, porque estamos a falar duns servicios que afectan a pensións nada altas, na súa maioría, insisto. Poderíase plantear unha tasa proporcional, bueno, si sempre que xurídicamente fora posible, etc. Ou buscar outras fórmulas que, evidentemente, equilibraran esa diferencia, entre outras cousas, de pensións e algunhas, por desgracia, en Galicia, fundamentalmente na cuestión femenina, a maioría ou moitas non contributivas e, polo tanto, moi baixas. Estamos nunha situación, e Ribadavia, desde logo, non é allea de carestía da vida importante. As pensións o goberno vai inar subindo, igual cos salarios, e, sin embargo, tamén vai encarecéndose e vai subindo. Calquera que vai ao supermercado o comproba. Calquera que prenda a luz na casa o comproba. Calquera que prenda a calefacción no inverno ou o aire no verao o entende. E estamos nunha situación, desde logo, que pouco propicia, pouco sensible por parte deste goberno, con maioría absoluta, pero pouco sensible á situación que moitas familias viven para subir unha tasa. E, evidentemente, igual que antes, o alcalde poderá argumentar a favor desta subida. Evidentemente, hai datos obxectivos e, evidentemente, desde fai moitos séculos, a obxectividade é moldeable. É así, é así. En todo caso, desde o noso punto de vista, creo que isto se podría decidir por parte do goberno subir algunhas tasas municipais de algúns servicios municipais. Ben, como dixen antes no anterior punto, é debatible e pode ser lexítimo. E mesmo, incluso, basta con ver os informes de intervención, pode ser necesario. Nós non vamos a, insisto, facer esa demagoxia de que non se pode subir nunca nada, non. Nós somos conscientes de que os servicios públicos se dan sempre que, evidentemente, haxa impostos. Pero impostos non se cobran solo directamente, se cobran indirectamente e se cobran de outras maneiras. Se cobran co IBI, se cobran co ICIO, se cobran se fomentan construción en Ribadavia, hai un bo servicio de arquitectura que funciona ben e expende as licencias rapidamente e sin ningún problema.
nomeadamente nos concellos, que como se financian os concellos en España, no Estado español ou no Reino de España, como queiran vostedes. E isto non sucede aquí, non se plantean esas cousas. Se plantean, unha vez máis, o máis fácil e o máis directo, que é a que máis está sufrindo subirlle o precio dun servicio. E servicios que son cruciais e non son caprichos, nin é, con todos os respetos, aos demais servicios que ten o Concello de Ribadavia, que tamén son dignos e importantes, non é para ocio, diversión ou por previr algunha enfermidade, que tamén é importante. É algo máis que necesario. Hai xente que non pode elixir non ter ese servicio e se lle vai subir aínda así ese precio. Desde o noso punto de vista, por moito, e se vai a decir aquí, evidentemente, que hai un déficit, que subiu o déficit do servizo, que subiu de 8.000 a 30.000 en números redondos, se vai a dicir que hai informes técnicos, que hai informes pertinentes, e se vai a dicir moitas cousas. Non somos conscientes, xa pasamos polo goberno e xa sabemos o déficit que poden ter moitos servicios, pero nós nunca entendimos o Concello, polo menos os servicios sociais, como unha empresa. Se hai que subir tasas, que se suban noutras áreas, non en servicios sociais. Desde o noso punto de vista, isto debería ser sagrado nos tempos que corren de crise. E esa vai a ser a nosa posición nestes dous puntos. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o BNG. Bueno, moi boa tarde a todos, compañeiros. Hoxe non temos público, pero bueno, se alguén nos está seguindo, non avisamos que cambiamos o pleno. Bueno, penso que o noso discurso vai ir na mesma línea que o da maioría. Se nos dixo en comisións que son as tasas que hai que actualizar desde o 2014, parece ser que están sin actualizar, e que afectaría tamén a un 35% do SAF, que nos parece tamén importante. Sinalar tamén que no escrito que registramos hoxe seguimos pedindo tamén a memoria económica deste servicio, tanto de axuda no fogar como de xantar na casa, igual co do Servicio Municipal de Suministración de Auga Potable, e tamén recordar que estes servicios sociais comunitarios forman parte desas axudas ou que se financian a través das axudas que achega a Xunta, os concellos e tamén dos usuarios. Entonces, claro, os que sufren realmente ou van a sufrir esta subida son os usuarios que en algúns casos poderán máis ou poderán menos. Tamén comentar que os datos oficiais, que non son inventados por o MNG nin por esta concelleira, os datos oficiais sinalan que a Xunta, e está contrastado, que é a administración que menos inviste por habitante en servicios sociais, sanidade e ensino. Entón, eso é o que me parece máis triste, como sempre digo, parece moi triste, porque son casi o máis importante que podemos ter, servicios sociais, sanidade e ensino. Pero tamén hai que ver que o presidente Rueda prefire rebaixar outros impostos e infrafinanciar, por así decirlo, estes servicios básicos que para nós son os servicios básicos de calquera concello. Penso que en Ribadavia sempre funcionaron ben os servicios sociais, que atenden a xente e que as traballadoras, como decimos, sempre defendemos que atenden moi ben o servicio, que sin elas o mellor o servicio tampouco funcionaría tan ben. Entón, aquí sí que, o que decimos, saber esa memoria económica, todo sube, desgraciadamente, sube máis o nivel de vida que ao que a persoa ingresa por un salario ou por unha pensión, pero, claro, todos somos partícipes tamén deso, porque se comentou tamén antes que outros servicios poden ser, e sabemos que son deficitarios para este concello, e o mellor, son servizos que agora mesmo teñen un precio asequible para todos os usuarios e que incluso hai moitos usuarios que non van a protestar porque lle barato, nadie vai a protestar porque lle barato, pero o mellor sí que se podrían tocar un pouquiño sin que a xente protestara
moito, pero creo que nesto a xente sí que se vai ao mellor a queixar e ao mellor a ter máis dificultade para poder soportarlo. En principio, nada máis. Grazas. Grazas, que anda para o Grupo Socialista. Bueno, Maite, sin ánimo de nada, hai que corregir unha cousa que dixeches, de non sempre os servicios sociais neste Concello funcionaron ben. Os servicios sociais neste Concello empezaron a funcionar ben cando houve un grupo de goberno no cal tamén estaba o Bloque Nacionalista Galego, decidiu que ante a sangría que nos facían o Partido Popular dende a Mancomunidade de Servicios do Ribeiro con este servicio en concreto, prestaban o servicio a quen lle daba a gana, cando lle daba a gana, da forma que lle daba a gana, decidiu saírse, por certo, con un... Bueno, parecía que se acababa o mundo, e de aí creamos os servicios sociais que hoxe existen no Concello, que son dos mellores ou os mellores que existen nesta provincia. E iso fixo o Partido Socialista durante moitos anos despois, cando nos quedamos solos, e despois con outros grupos, como pudo ser Ribeiro Común, ou como cando estou dicindo que estuvo o BNG. E agora o único que acontece é que chegou o Partido Popular outra vez aquí. Entonces, como chegou o Partido Popular aquí, a diferencia entre uns e outros é palpable. Estábamos dicindo que desde o ano 14 non se actualizaron. Isto de actualizar me gusta moito, a palabra. Actualizar. Actualizar é actualizar os salarios. Actualizar é actualizar as pensións. Claro que sí, eso significa subilas. Pero actualizar aquí significa subirlle aos veciños. Entonces, a mí me parece moi ben que se veña dicindo que hai informes, que hai multitud de cousas. Eu teño visto informes de unha cousa e a contraria, de técnicos distintos en sitios distintos e incluso no Concello ou no mesmo Concello. Aquí se aplicaron baixadas ou, mellor dito, para ser rigurosos, aquí se conxelou o IBI cando se nos mandaba subir por parte de Montoro. E fixemos algúns con valentía, se fora por o Concello, pois tamén tiñamos que haber subido, pero nós creíamos nese momento que despois de 3 subidas aos veciños seguidas non se podía facer máis. Entonces, algúns temos tomado decisións políticas arriesgadas, sí, correspondidas por os veciños, non, evidentemente que non, porque cando ti faz cousas destas non pode ser que a veciñanza entenda que esta xente é quen lle ten que gobernar. É así de sinxelo. Agora, se está dicindo que hai que subir o servicio. Claro, é que hai que subilos todos, por suposto. E se queremos chegar ao 100% de financiación do Concello, pois evidentemente que temos que subilos todos. Claro, e así xa non temos ningún problema, pero é que non somos unha empresa. E menos nos servicios sociais. Somos unha entidade prestadora de servicios ás persoas que máis os necesitan. E iso que estes señores non entenden. E o máis grave é que eu asistín a un debate onde eles mesmos, digo, na Diputación, recoñecen que o SAF está financiado debaixo das posibilidades dos concellos e que a Xunta, que é que non financia, o fai mal. E o fixeron para dicir o seguinte, que ante unha cuestión que lle plantexamos dende o Grupo Socialista apoiada por o BNG, eles mesmos dixeron que a Diputación non podía reforzar con cartos propios o SAF dos concellos porque era unha competencia da Xunta. Entón que estábamos ali falando nun foro que non correspondía. Pois o que pasa agora é que a Xunta, que financia outro tipo de proxectos que si financian os servicios sociais, porque nesas memorias que fan os traballadores virá canto se financia dos servicios sociais, e a parte que se financia dos servicios sociais, e é unha parte moi importante. Isto non é o Conservatorio de Música, donde ao mellor podíamos entrar a discutir si a financiación ten que vir de outro lado, evidentemente que sí, é que o temos que asumir con recursos propios. Nin é o pabellón de deportes, nin é outro tipo de servicios. Estes son os servicios sociais do Concello que, en parte, en moi boa parte, están financiados. Por lo tanto, se hai que facer un esforzo, habrá que facelo naqueles servicios donde os veciños son os máis vulnerables e, polo tanto, son os servicios que temos que cuidar ou mimar. Esa é a nosa forma de velo. Dende logo,
Quen non o vexa así, pois tamén estás no seu dereito. Porque outros tuvemos que haber actualizado dende o ano 14, madre mía, xa choveu. Entón, os demais, como fixemos aquí? Que fixemos? Fixemos maravillas, ou éramos unhos fenómenos, ou resulta que con 600.000 euros anuales máis que entran nesta casa, resulta que ahora os demais, sí, ao mellor non nos permitíamos outras cousas. Sí, é verdad, non nos permitíamos outras cousas. Porque a subida que dixo Brais, pois que supón? 20.000 euros, ou 20 e tantos mil euros. Ao final de ano, na liquidación, que ese é outro debate, non nos orzamentos, que o orzamento, ao final os orzamentos lo aguantan todo. Non deixa de ser unha previsión de gastos e ingresos. Na liquidación é onde hai que ver se estes señores fan ben o seu traballo ou non. Na liquidación veremos cando se desfasan os servicios e onde se desfasan. E xa veredes como vamos a ter sorpresas. Porque en fiestas, ferias e mercados ya veréis cuántas. Pero eso, evidentemente, claro que lles vai moi ben. Lles vai moi ben ali onde gobernan. Outros, dende logo, non nos dedicamos tanto a eso. Nos dedicamos máis a outras cousas. Evidentemente que sí. E esa é a filosofía da historia. A min o resto se pode facer tranquilamente. Porque, mira, a pregunta é moi sinxela. Pero moi sinxela. Se estes señores non tuveran maioría absoluta, vos pensades que iban a estar aplicando isto. Terían que negociar con calquera dos que estamos aquí. E terían que chegar e sentarse. E terían que chegar e dicir certas cousas, como tuvemos que facer outros. E os servicios, alguén dixo, porque teño anotado, para non ser demagogo, claro, como que non se teñen que subir os servicios? Claro que sí, se teñen que subir os servicios, e nós seguimos dicindo que sí, pero sabedes como? Igual que vos decía antes, é moi fácil, como plantexamos no seu momento, hai fórmulas, volvemos a dicilo, nós tiñamos a nosa, que subira co índice de precios do consumo, se a xente lle subían a súa pensión ou lle subían os seus salarios, pois que subira en función deso. Pero alguén se negou a facelo así. E mirade hasta que punto era fácil para vos, porque resulta que co Partido Popular non sabían nada e que o Partido Socialista tería de a oportunidade de subir bastante máis. Por que? Están subindo os salarios aos funcionarios, estánlle subindo as pensións, estánlle subindo os salarios tamén a xente da empresa privada, pois aplicaría desa subida conforme os gastos que teñen. E non teríamos ningún problema. O problema tería que ser cando é negativo, evidentemente, ou non subiría, que evidentemente pois teríamos que apandar. Vale, era moi fácil. Que pasa? Que o Partido Popular, outro día dixo Miguel unha cousa, que eu xa dixen e a mí me chamou a atención. Miguel, dixeches en comisións que era un momento de facer isto porque, acabo de dicilo eu, porque as pensións suben e porque hai unha serie de incrementos para a xente maior que evidentemente propician este tipo de cuestións. O dixeches, suben as pensións, estábamos aquí e os coitamos. Digo, home, xa xo dixen no seu momento, benvidos a que iso acontece. Gracias ao Partido Popular, dende logo non, que vota en contra deso e despois ahora nos decides que teñen que subir este tipo de servicios porque lle suben as pensións aos maiores. Ainda así nesta provincia suben dunha maneira determinada. Por que? Porque estaban moi baixas. E o que hai que dicirlle a xente, eu digo os datos que dechedes vos, antes decía, creo que Maite, home, subidas, eu entendín que eran noutros servicios, o entendín así, creo que era así, que ao mellor tiñamos que facer o esforzo noutros servicios, non sei se ao mellor me equivoco, e non neste. É que outro día se falaba de 6 euros por hora, nalgúns casos, 6 euros por hora por unha familia que teña 2 horas como máximo, 2 horas como máximo, pois ao día, durante 2 días a semana, durante o mes, pois botade vos as contas, porque a mí me dá risa, Estamos falando dunha subida bastante importante, porque hasta onde eu sei multiplicar por 6 euros dá bastante, Estamos falando de máis de 100 e pico euros. Ou eu me confundo, ou eu non sei o que digo. Que entón terei un problema, porque non poderei estar aquí. Pero eu falo dos números que dechedes vos, non dos que din eu. Por lo tanto, a nós nos parece excesivo. Independientemente de que, evidentemente, volvo a decir, que haxa que subir servicios, sí, pois eu non digo que non,
Pero nós haremos a nosa fórmula e non vamos a ser reiterativos porque non vamos a volver para atrás. Pero tamén vamos a ser coherentes porque sempre a mantuvemos. E non é de agora, non a aplicamos, non a quixéchedes apoiar e agora nos encontramos que a lo mejor a culpa é de los de antes. Non, a culpa é de que non quixo entrar noutra dinámica diferente, que sodes os que naquel momento podíades apoiar unha cuestión bastante máis progresiva, máis xusta e máis equitativa. Ahora entramos así a cañón. Bueno, pois vale, perfecto, estades no vosso dereito, xa o dixen anteriormente. E con respecto ao diálogo, volvo a decir o mismo. Comedor, outro día alguén se somplaba. Comedor, aquí se abriu un debate pernicioso, ademais, porque íbamos a subir 0,50 a €1 o comedor na casa. E todo viña derivado, xa expliquei, pero algún que estaba aquí, non sei ti, Miguel, pero algún que estaba aquí se opuxo e algúns que estaban ali, cando facíamos as comisións ali, se puxeron, vamos, que aquilo parecía que era o fin do mundo. E resulta que era por unha cuestión derivada de que dábamos un mal servicio, porque era un servicio de xente que traía unha comida que tiñan que quentar no microondas e que nós pretendíamos para cambiar o que temos hoxe. E resulta que iso se plantexou nos términos de vamos a subir 0,50 a €1 e para iso trouxémolo aquí, falámoslo con todos os grupos vos puxéchedes algún cunha demagogia terrible e ao final decidimos unha cousa ben sinxela, que íbamos a facer igual se queríamos facelo consultando aos usuarios. Se fixo así, se consultou e maioritariamente dixeron que sí. Entón, con iso que quero dicir? Se a xente se lle explican as cousas, ao millor, e aos grupos tamén, ao millor as cousas varían. E non temos que andar dicindo unha cousa que non é a contraria. Son distintas formas de actuar, nada máis. Eu non estou dicindo que sean mellores, pero dende logo dan outro resultado. Porque, e termino, vos agora colledes e decides a estos veciños, os colledes, os xuntades aí os usuarios do SAF e lle decides que debades aplicar isto e facede a enquisa. A ver se vos dicen como nos dixeron a nós que estaban de acordo. Entón, se nós vos dicen que están de acordo e facedes a enquisa, nós votaremos outra cousa. Ou incluso rectificamos o voto, porque ahora non o podemos votar, evidentemente, non o vamos a rectificar, pero no seu momento o faremos. Pero seguro que se o facedes vos van a decir que non. Por iso digo que é moi sinxelo todo, a veces, as cousas falándose, pois se pode chegar a acordos. Acordos, a mellor, que non é nin o que vos queredes, nin o que queren os usuarios, nin o que queren os grupos da oposición. Evidentemente hai términos medios. Pero, bueno, xa dixen antes, nós, dende logo, nos vades a encontrar en frente e nos vades a encontrar no sentido político, evidentemente, e lle vamos a explicar aos cidadáns e aos usuarios o que está acontecendo aquí, nada máis. Xa verán nos propios recibos, pero, bueno, a xente, a mellor, non é consciente do que é hasta que lle chega aos petos. Entón, non podemos estar de acordo nesto, nin na forma, nin no fondo, nin na cuestión recaudatoria que implica. Creo que había outras formas de facelo. Moitas grazas. Quen dá para o Grupo Popular? Grazas, evidentemente, por diante. Entonces, ningún dos que está aquí está no Parlamento de España. Ninguna suba de pensións, creo eu, pero bueno. Despois tamén comentario a Ignacio, que sí, que a mellor esa medida que se propoñía do IPC, pois era boa, e estábamos con un servicio máis caro do que estamos propoñéndonos agora. Se faz o cálculo, faz o cálculo da subida do IPC desde que propuxeches o IPC, estaríamos agora en un servicio máis caro do que nos estamos actualizando. Fai o cálculo que xa o fixen. Entón, claro, nos agora queremos actualizar esos datos. Por exemplo, o SAF está do 2014 sin actualizar as cuotas e o servicio de sentar na casa 2016, vale. Comenta Maite, como apuntei nas comisións, isto afecta a un 35% do SAF, que son 32 usuarios, vale? Despois hai os usuarios de dependencia, o copago se determina a Xunta de Galicia, o Sistema Galego de Atención á Dependencia. A maioría dos usuarios están nos tramos que pagarían de 2,72 € a hora a 3,74, vale? O
resto, 81%, un 19% do custe da hora, o 81% restante asume o Concello e a Diputación Provincial. Evidentemente, toda a actualización de prezos, chamémoslle como chamemes, pois non son para todos ben recibidas, pero tamén teño que apuntar ese, que é un dato objetivo, que pasamos no 2014 unha persoa cobraba 365 euros e hoxe está cobrando 517 euros ao mes. Todo subiu, evidentemente. Comprendemos que é un servicio que non persigue ningún beneficio. Somos conscientes e hasta aí chegamos ao grupo de goberno que este é un servizo que non quere pretender un beneficio económico, pero temos que tamén ser conscientes e ajustar un pouco as realidades, vale? E actualizar os tempos que estamos actualmente. Entonces, por exemplo, desde o ano 2021, que é un dato que a nadie se escapa, porque todos que estamos aquí estábamos en esas datas, 2021 ao 2024, o sentar na casa, nos orzamentos do Concello de Ribadavia, ano 2021, 22.000 euros, ano 22, 30.000 euros, ano 23, 33.000 euros, ano 24, 40.000 euros. Entonces, de algún xeito, nos temos que ajustar ingresos e gastos, evidentemente, sempre será un servicio deficitario, pero temos que, de algún xeito, ajustar ingresos e gastos e, pois, tendo en conta o que comentei antes, que supoño que por parte do Partido Socialista volverán a decir o mismo, que nós estábamos en contra da subida das pensións, do Partido Popular, non sei que tal, pero hai un dato objetivo, que hai unha subida da pensión non contributiva que pasa eso de 365 a 517 euros ao mes. Entonces, en ese por un lado. Despois, comentar, por exemplo, a subida que supón para unha persoa que falemos das máis necesitadas, actualmente está pagando por sentar na casa 3,30 euros o día e pasaría a pagar 3,75 euros. Eso diariamente. É unha subida, evidentemente, son 25-30 céntimos, que é unha subida que tampouco creo que asumible tendo en conta ese incremento das pensións. E nada máis, agradecer que as abstencións si as hai, e nós pois facemos isto co fin de manter o servizo, de melloralo, e que sea un servizo pois cada día máis positivo para os usuarios. Nada máis, gracias. Moitas grazas. Se queren unha segunda quenda, Ribeiro Común. Ben, grazas. Prometo ser breve. Máis que nada para responder a isto último do portavoz do Goberno. Primeiro, aquí se fala da actualización, se utiliza esa palabra e é evidentemente un xogar ao escondite, un disfraz de subida. É dicir, non falemos de actualización, falemos de subida, vale? Subida de servicios sociais, de servicio de axuda no fogar, fundamentalmente. Tamén de xantar na casa, pero evidentemente o da axuda no fogar é clave desde o noso punto de vista. E digo que non é actualización porque se fala da subida do IPC, se fala da subida das pensións, prácticamente se ven a decir que agora os nosos pensionistas son millonarios e, polo tanto, se lle pode subir. E nada máis lonxe da realidade. Porque non se fala tampouco da subida da cesta da compra, nin se fala do roubo que supoñen para moitas familias a factura da luz, nomeadamente, mensualmente. E entra todos os meses ese roubo legal a moitas das familias e viudas e pensionistas deste país e deste municipio en concreto. Entonces, desde o noso punto de vista, é unha subida ilexítima, é unha subida que non debería facerse neste momento, insisto, de carestía enorme de vida. Evidentemente, o servicio, xa o dixen na miña primeira intervención, o servicio, sí, subiu a prestación, os dous servicios, subiron, de acordo, pero que tamén subiron outros, tamén subiron outros. E tamén o Concello, en Xunta de Goberno e nos seus orzamentos, decidiu meter máis diñeiro en festas que en servicios sociais. E iso tamén hai que dicilo. Despois, evidentemente, a xente é libre para decidir e opinar. É así, é así. Estou falando deste exercicio fiscal. Entonces, bueno, e quero dicir unha última cousa e xa remato. A Deputación provincial, na que o alcalde tamén está na súa Xunta de Goberno,
basta con darse unha volta tamén por Google para ver que hai axudas e subvencións directas, nominais, aos servicios, a moitos concellos para financiar moitos dos seus servicios. Iso é así. Nós nos preguntamos por que a Deputación, por exemplo, o alcalde non solicita, non demanda ou non fai parte da Xunta de Goberno na que está para que, evidentemente, a Deputación colabore en algúns servicios que tamén son deficitarios do Concello e que permita a lei, claro. Si lle dá a algúns concellos subvencións e axudas nominais para costear o financiamento deses servicios, eu creo que sería máis xusto que o fixeran así con Ribadavia e non que o alcalde lle suba aos veciños, desde o noso punto de vista. E insisto, sin entrar en demagoxias, que ás veces se poden subir impostos e se poden subir tasas, pero non en servicios sociais e non neste momento de carecía da vida. E o digo nun momento onde, polo menos o grupo que fala, que nos enteramos ainda hoxe a mañán, que a propia Deputación deixou ao Concello de Ribadavia en 2023 sin a subvención nominal de 80.000 euros. Curiosamente, despois nos enteramos, despois de que salira a bombo e platillo na prensa de que a Deputación lle daba 80.000 euros en 2024. O sea, que este ano nos dan 80.000 euros para o asilo, igual que se deu en 2021 e en 2022 ao Goberno de coalición, se nos vende por parte do Goberno como algo meritorio en 2024 e resulta que se nos esquece que se lle deixa de dar o asilo en 2023 esa axuda. Non sei se causa risa a miña intervención ou eu creo que son cousas bastante serias, non debería se gardar a compostura, polo menos en sesión plenaria, desde o meu punto de vista, e senón a presidencia debería apercibir a quen así non o fai. En todo caso, remato. Creo que hai moitas cousas nas que, evidentemente, as administracións e o Concello poden subir, porque é certo que hai servicios deficitarios, pero creo que neste momento de carestía de vida, xa remato, non se debería subir en servicios sociais. E se poden darlle as voltas, como fixo o portavoz de Facenda, as voltas aos números, hasta torcelos, hasta deformalos e que non se recoñezan. Pero a realidade é que non é unha actualización e é unha subida e evidentemente nos vamos a votar en contra. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o BNG. Bueno, quería decir que se dice por parte do portavoz que, claro, de 3,30 a 3,75. Así, en prevista parece, claro, en prevista parece pouco. É como ti vas a un bar e dicenche vouche cobrar a partir de mañán 1,30 € por o café. Aí están che cobrando 1,20 €. Pero é que tens que pensar que ao cabo do mes non é bastante para esa persona. E o que me plantexo é, no primeiro punto, efectivamente, dice que é a modificación de prezo público polo servicio de axuda no fogar, que é diferente ao de xantar na casa, porque para min tamén quizás é un pouco máis prioritario o de axuda no fogar, porque hai xente que ten pouca mobilidade, que non ten quen lle axude, e, pois mira, penso que ter unha persoa que che vai a asear ou a arreglar a habitación é importante. Non sempre funcionaron ben, decía Nacho. Eu, desde que teño, por menos, conciencia un pouco así da vida diaria de Ribadavia, da política, dos servicios sociais, penso que coas súas máis e cos seus menos, pois que dende que eu por menos cheguei así a ter coñecemento, pois que funcionaron bastante ben. Sempre nos gusta que todo funcione mellor, evidentemente. O de xantar na casa penso que sí que un dos puntos no que o mellor os usuarios se lles suben, pois que so poden pensar, incluso que pode baixar o número de usuarios. Hai xente que vive soa e que non pode cociñar, hai xente que vive acompañada, pero por a súa, se vive con alguén, pois tampouco lle pode facer a comida, e é un servicio tamén importante para esas persoas que ao mellor son maiores e non poden cociñar ou non ten quen lle cociñe. Seguimos insistindo, somos conscientes da subida de todo, dos alimentos,
da carestía da vida, do aceite, de todo, porque o que vai ao supermercado, se antes con 50 euros traía algo, hoxe en día xa non tras prácticamente nada. Entonces, a nosa postura nestes dous puntos tamén vai ser votar en contra. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Socialista. Sí, solo algún apunte que decía Miguel que seguramente, estuve repasando ahora para ver si terías razón, e non tería razón con números na man. E aínda así, despois, a maiores, a razón que esgrimimos nós de que as cuestións se fan progresivamente e conforme a unha lógica, independientemente de que chegues a cubrir un tanto por cento importante do servicio, pois evidentemente obedecen a un criterio, que é, volvo a decir, o do IPC, xa o expliquei algunha vez, se intentaba que ao mellor se ampliara outros servicios, non concretamente os de, porque estuve repasando algunha cuestión desa época, se falaba do lixo, vale, xa o dixen algunha vez, pero, mira, si ahora é o mesmo, si ahora a taxa do lixo se houbera seguido ese patrón, pois ao mellor non chegaríamos aos 76 euros que cobra a Diputación, pero andaríamos cerca. Pero se houbera tido un criterio, e o criterio houbera sido nos anos en que o IPC non subía co Partido Popular, a partir do ano 18 empezou a subir con un partido que é o Partido Socialista, e isto son datos que están aí, non son datos que invento eu, e que ti mesmo, ademais, corroboras co tema das pensións, pois as cousas son xustas. Se pode gustar máis, digo, os que están fora, porque os que están fora, evidentemente, nunca lle gusta que lle subamos os precios, pero che pode gustar máis ou menos, pero é un criterio. Entonces, podes chegar a ter un servicio dunha taxa equilibrada co que ao mellor é o servicio? Difícil, nunca vai a ser así, pero é unha forma de entendelo. Eso é o que nos decíamos, e vos dixéchedes naquel momento que eran as subidas a blazos aos veciños, cando nos estábamos plantexando unha cousa que era normal, pero eu sí que me acordo, porque estaba dese lado, e os problemas eran os mesmos, non, moito peores, porque ainda encima non tiñamos as axudas que se supón que vos vades a ter de outras administracións, e sufríamos aquí o que non está escrito. Entonces, é o que dixen antes, algúns entón gobernábamos ou millor ou facíamos outras cousas moi diferentes, porque aguantábamos as cuestións aínda pagando 400.000 euros todos os meses dun crédito que sabedes que ahora non pagades. O sea que mira si éramos vos que as finanzas. Claro, digo eu, vamos, por qué? Entón é que algúns facíamos virguerías. Claro, entonces, eu sigo insistindo no mismo. Non solamente son as cantidades, senón é unha cuestión de método, unha cuestión de formas. E a nós as formas non nos parecen as aceitadas, por eso nós as rechazamos. E decías, con respecto a cuestións, eu non che iba a dicir nada máis do Partido Popular, pero con respecto a de non aprobar as pensións. Pero como dices ti, é que a subida das pensións non é a subida. A reformulación das pensións, o Partido Popular votou en contra. E esa subida vai equiparada aos índices de precios do consumo. E vos dixéchedes que eso non podía ser. Entonces, estades caendo na contradición, porque ti estás dicindo que o que eu digo non se aceita ao mellor, porque estaríamos subindo máis as tasas, xa che digo que non, porque co 0,1 e co 0,2 durante o ano 16, durante o ano 17 e todo o demais, e incluso en algún momento negativo, é imposible, pero si estaríamos nunha cuestión máis equilibrada ao longo dos anos. Iso é o que dixen, e polo tanto non se poden retorcer as palabras. Eu o que digo é, volvoche a decir, porque claro, isto é todo como se mire. Se ora colles e lle dices a xente, porque aquí a demagogia sabemos facer todos. Claro, se ti subías conforme aos índices do precio do consumo, canto subías cada ano? O 2%, o 1%, o 0,5% ou o 3%.
Ahora, canto lle vas a aplicar? Ao mellor, nalgúns casos, o 30 ou 20%. E iso é así. Vale, e non é... Ti eres de económicas, eu non. Pero é así. Vale, entón non hai que ser moi listos para dicirlle iso a xente. E iso é o que che digo eu. Se ahora lle dices a xente canto lle vai subir o lixo a determinados comerciantes? 88%, Miguel. Entonces, non é dicir que é xusto, porque ao millor, se hubiéramos feito antes, estaríamos ahora nunha taxa igual ou parecida. Bueno, sería máis xusto, porque se hubiera subido dunha forma regulada. E iso é así, é unha obviedade. Non o quixechedes facer, non quixechedes participar deso. Bueno, pois ahora nos atopamos con eso, e a nosa labor, evidentemente, é dicir a contraria, porque nós, non, enténdase ben, se non hubiéramos posto encima da mesa outro modelo ou outro tipo de entendelo, ao mellor vos nos podíades decir, a nós, ao Partido Socialista, nos podíades decir, bueno, é que vos estuvechedes aquí non sei cantos anos e non fixechedes o que tiñades que facer. Non, nós tiñamos unha forma de entendelo. Non tuvemos os apoios necesarios ou o que fora. Cando houve que facer cousas, as fixemos, porque na tasa do lixo só hai que ver o que se lle cobraba aos bancos e o que se lle vai a cobrar agora. É o único negocio que vai a pasar a cobrárselle menos. Vale, bastante menos. Entonces, naquele momento, algúns entendemos que se deixaban de pagar a tasa dos caixeiros, por poñer un exemplo, que aplicamos, e eran casi 15 ou 20.000 euros, por certo, tanto como esta subida, ao SAF. Eso se lle cobraba aos bancos. Empezaron a meter os caixeiros dentro e, evidentemente, tuvemos que actuar de outro xeito. Pero eso é idear, é buscar fórmulas. E cada un ten as súas. Facerlle só os costes aos veciños para nós non é así. Xa digo, hai que decirlle a outras administracións que teñen que colaborar máis neste servicio. O decides vos mesmos, e os alcaldes, vosos tamén. E concluyo para decir, porque outro día veía asombrado unha cousa, por eso che digo que vai de tantos por cen. Hai un concello desta provincia onde se lle están poñendo o grupo de goberno a quer dun burro, por unha subida nos precios das piscinas. Se ves os precios das piscinas, eu non quero defender a nadie, pero se ves os precios das piscinas que existían, eran irrisorios. Ao mellor, precisamente, o erro foi non haber explicado o que hai, porque aínda sendo ahora así, un bono de 60 euros a unha familia de 4 é bastante menos do que pagamos en Ribadavia, vale? Porque collemos as familias, etcétera, etcétera. Entonces, por eso digo que isto vaiche por barrios, Miguel. Cando se dice eso, e iso é o que está dicindo o Partido Popular. Depois digo o Concello, por se non o sabes, que non ven ao caso nombralo aquí. Vale? Pois nada, nós evidentemente non podemos votar isto a favor, nin por o fondo, nin por a forma, nin por os servicios que son. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Popular. Nada, agradecer a intervención de todos os grupos, simplemente comentar que, como dixo unha vez o concelleiro do PSOE, que gobernar a veces tamén requiere tomar decisións que non son agradables, e neste caso nos no goberno pois tócanos tomar este tipo de decisións que son sempre a prol de unha mellora do servizo, de sustentabilidade do mesmo, non? Entonces, por eso facemos e por eso traemos aí e sometemos a votación. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Pasamos á votación. Vamos a votar por separado. En primeiro lugar o punto cuarto, que é o punto relativo a axuda no fogar. Votos a favor. 7 votos a favor. Votos en contra. 6 votos en contra. Queda, polo tanto, aprobado. E pasamos ao punto quinto, que é o punto relativo ao xantar na casa. Votos a favor. 7 votos a favor. Votos en contra. 6 votos en contra. Queda, polo tanto, aprobada tamén a proposta. Pasamos ao punto sexto, que é revisión do oficio de previsión do PERI relativa a equipamento de edificación. Que isto temos que, señor secretario, previamente adoptar o acordo de declarar urxencia da proposta. Entón, se vos parece, en primeiro lugar, votamos a... Sabedes todos en que consiste o tema. Isto foi a revisión do oficio do PERI que se trouxo ao pleno hai uns meses. Había que enviálo ao Consello Consultivo. O Consello Consultivo emitiu dictamen o día seguinte das comisións informativas e por eso traemos agora pola vía de urxencia. Vale? Entón, votos a favor da vía de urxencia.
introdúcese, polo tanto, punto en orde do día, señor secretario. Visto o ditame do Consello Consultivo de Galicia 211/2024 do 19 de xuño de 2024, acórdase declarar de oficio a nulidade da seguinte previsión do Plan Especial de Protección e Reforma Interior do Conxunto Histórico-Artístico de Ribadavia. As edificacións sinaladas como equipamento rehabilitaránse incorporándose como equipamento cultural a instalación do Museo Etnográfico. Publicar o presente acordo no Diario Oficial de Galicia e no Boletín Oficial da Provincia en cumplimento do artigo 88 da Lei do Solo de Galicia, efectuada a publicación, comunicar ao Rexistro de Planeamento Urbanístico de Galicia aos efectos previstos no artigo 208 do Regulamento da Lei do Solo de Galicia. Moi ben, moitas grazas, señor secretario. Non sei se queredes un turno de intervención ao respecto desta cuestión. Sí, claro, bueno, sí, o dictamen do Consello Consultivo é vinculante, pero, bueno, en todo caso, non sei se queredes, non queredes unha intervención. Vamos a votación, votos a favor, votos en contra, non hai, abstencións, 3 abstencións, queda, polo tanto, aprobado. Pasamos ao punto 7º, que é moción do Grupo Socialista, homenaxe a sacerdotes 1967-69 pola defensa da lingua e da cultura galega. A Comisión de Cultura, Educación, Deporte, no Turismo e Termalismo, en sesión de data 20 de xuño de 2024, adoptou o seguinte ditame. Realizar un reconocimiento organizado dende o Concello de Ribadavia a Virxilio Rodríguez Silva, Miguel Fernández Grande e Bieito Sieiro González pola súa defensa da lingua e cultura galega e como precursores do movemento Abrente coa participación dos familiares, a Parroquia de Ribadavia, o colectivo Abrente, o Bispado de Ourense, a Real Academia Galega e o Consello da Cultura Galega. Un recoñecemento aos tres cunha placa conmemorativa na antiga Casa Reitoral da Plaza Maior, hoxe en día establecemento hosteleiro. Sometida a votación a proposta, tense o seguinte resultado: votos a prol PSOE, resérvase para o Pleno, PP, Bloque e Ribeiro en Común. Moi ben, moitas grazas, señor secretario. Quen dá para o Grupo Socialista? Boas tardes a todos e aos que están seguindo polas líneas virtuais que temos aquí a nosa disposición. Bueno, digamos, con esta moción queremos pagar unha débeda histórica que temos aquí en Ribadavia con Virxilio, Miguel e Bieito, que chegaron aquí no agosto do 1967 a Ribadavia e revolucionaron un pouco, digamos, a sociedade e a mentalidade que existía naquela época. Eran 3 cregos mozos, moi xóvenes, menos de 30 anos, empezaron a falar en galego, empezaron a facer misas en galego, empezaron a debatir en galego, renunciaron á Casa Reitoral, que está aquí na Plaza Maior, e alugaron un piso aquí en Ribadavia. El mismo tamén compraron entre os seus soldos pois un chamado 4 latas daquela época, un R4, para percorrer as parroquias aquí en Ribadavia e atender, digamos, aos seus feligreses in situ. Súa intención de falar en galego e de achegar a lingua galega á poboación débese que eles pertenecían ao movimento obreiro cristián europeo, que nas mediados dos anos 60 hubo unha tímida, digamos, apertura, un intento da Igrexa Católica de afastarse por parte da dictadura e vía, digamos, a cultura, vía neste caso do cinema e o teatro, introduciron estes cregos, a lengua e a cultura galega dentro da población. Incluso intentan demostrar que, aparte de que se fala galego, tamén hai textos en galego que moita xente ignoraba. Por eso, no ano 1968, organizaron a primeira mostra do libro galego, onde participaron, como digo aquí na moción, Xaime Couto, Xosé Lois Franco Grande, Xosé Lois Ruiz Pardo e Xulio Francisco Gando Vázquez. E xusto tamén utilizaron o cinema, utilizaron o Cine Río para as súas intervencións, para os súas obradoiros, para os súas debates, donde proxectaban películas e despois había posteriormente debate. E, curiosamente, nesos debates estaban coordinados por Carlos Casares, que era, digamos, naquela época un mozo prometedor da lingua e da literatura galega. Eles tamén introduciron os debates, porque tamén daban clases no instituto, no grupo escolar, tamén introduciron os debates no profesorado, nos pais, nos rapaces, na mocidade xoven, sobre o temas de política, de sociedade, a posición da muller, etc., etc.
Mais eles tamén promoveron, digamos, o cooperativismo. Eles veron o cooperativismo, que naquela época empezaba por parte de Coren, como unha oportunidade de frenar a sangría de población, que naquela época sí existía, de dar unha oportunidade á mocidade, a xente que non atopaba traballo, digamos, como unha oportunidade de asentarse aquí e ter un futuro prometedor. Unha desas ideas foi, digamos, a constitución da cooperativa de Pementos de Arnoia. Tamén introduciron, baixo moita resistencia, despois non se levou a cabo, porque despois xa no ano 69, por orden do obispo Temiño, pois foron, digamos, expulsados de realidade. Tamén introducían os economatos na fábrica de ataúdes Chao, con forte resistencia da fábrica de ataúdes, pero naquela época foron, digamos, que os propios obreiros con precios máis baratos podían adquirir artículos de primeira necesidade, de alimentación, que facía falta, digamos, a precios máis accesibles. E tamén lembrar que moita xente os lembra daqui. Hai xente que dicen que naquela época teñan como costume de insistir nas comunións que os rapaces non foran vestidos de mariñeiros, ni almirantes, ni con uniformes destacados, ni tampouco as rapaces levaran roupas de princesas ou de casi de boda. Simplemente que se vistesen normal como se fosen á escola. E que esos cartos que os pais pretendían invertir en esa festa da comunión, que os meteran unha libreta de aforro e con esos cartos, digamos, pagasen os estudos de seus fillos. É unha, digamos, idea que eles implantaron en moitos aspectos. Entonces, no ano 69, pois, por desgracia, por presión da oligarquía e da burguesía aquí de Ribadavia, que non vían con vos ollos que estes cregos falasen en galego, se mezclaban coa mocidade, bailaban con eles, iban con eles á piscina, iban con eles de excursións, pois non envían con esa actitud con vosotros e presionaron moito no obispado e finalmente o obispo Ángel Temiño pois decidiu que dous deles, neste caso Miguel, fose a Vilar de Santos e Vieito a Carballiño, mentras que Virxilio renunciou logo a Sotana, conoceu unha muller, casouse, ten un fillo actualmente que é profesor titular de Dereito Penal no campus universitario aquí na Facultade de Dereito, e por eso queremos que por parte de Ribadavia, coa participación da parroquia de Ribadavia, que ten localizados familiares de Vieito e de Miguel, tamén o Obispado, e tamén a Real Academia Galega, o Consello de Cultura, que se faga un recoñecemento, un homenaxe, porque estes foron, digamos, os precursores de que existese a Brente e os precursores que finalmente, o que vamos ter dentro un mes aquí, que exista a Mostra Internacional de Teatro. E tamén poñen na antiga casa reitoral, que é aquí, digamos, a casa onde está dicindo o hosteleiro, pois unha placa, digamos, en memoria destos tres cregos. Tamén hai unha iniciativa por parte de Virxilio Fillo de facer un documental sobre os tres cregos, e tamén en colaboración coa Facultade de Historia, Facultade de Periodismo, pois facer ese documental e participar tamén nese homenaxe. Pois pedimos aquí o apoio a esta moción e creo que pagamos así unha débeda histórica que tenemos con Virxilio, con Miguel e con Vieito. Moitas grazas. Quen dá para Ribeiro en Común? Ben, grazas. Bueno, dixémolo en comisión, se o reiteramos agora en pleno, nos gusta a moción, parabenizamos ao grupo do PSOE por presentala, en todo caso nos consideramos que ao fin e ao cabo estamos a falar de memoria histórica, de recoñecemento cívico a precursores da liberdade, en tempos terribles, en tempos de unha ditadura terrible que, por desgraza, en 2024, pois, algúns insisten en blanquear e deformar a propia historia, a realidade dos feitos, e, desde logo, aquí en Ribadavia, estes tres precursores merecen esta homenaxe, para parabenizar de novo ao PSOE. Hai outros moitos, é certo que nun caso ou en dous chega tarde porque faleceron, pero, ao fin e ao cabo, estes homenaxes non se fan por egos nin banalidades, vaidades, mellor dito, senón para que predicar o seu exemplo, dignificar o seu exemplo e que as novas xeracións coñezan os tempos terribles que viveu Ribadavia, que viveu Galicia inteira, e que sempre houve xente disposta a dar a batalla, a mellorar a vida dos seus veciños e arriscando moito, non só cárcel, senón a vida, e aquí a propia moción o recolle, represalias daquelas laborais
e sociais que, desde logo, seguramente foron conscientes delo e, a pesar diso, decidiron defender a liberdade. Evidentemente, vamos a votar a favor. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o BNG. Bueno, pois a nos tamén nos parece ben que se poida facer esta homenaxe, sobre todo pensando no ano no que foi, no 1967, que naquela pois que chegaran tres gregos para decir que falar en galego tiña que ser algo natural e espontáneo, pois incluso organizando, como dice aquí na moción, esas mesas redondas onde se falaba de religión, política, sociedade, o papel da muller. Pois, para min, con xente que falei, que coñece máis este tema, porque a nos daquela quedábanos, todavía non nacéramos, a maioría de nós, penso que foron, como se dice, precursores dun movimento social máis que moi importante, por certo, para a sociedade ribadaviense e para outras que podían tamén copiar e ser exemplo, máis que político, non? A Brente sí que veu despois, o que se dice, eles, ao parecer, según coa persona coa que falei, pois formaron unha comunidade onde non se facía distinción de sexos, que naquela época tamén era raro, de idades e, sobre todo, de clases sociais, porque eles unificaron facían actos abertos a todo o mundo. O que digo, o mellor, se eles houberan continuado aquí en Ribadavia e non foran expulsados, efectivamente, como foron por o arzobispo daquela, porque parece que daban mal exemplo, ou que outros compañeiros incluso se queixaban de que o que estaban facendo non era o correcto. O homenaxe, evidentemente, en vida, porque un creo que ainda morreu fai pouco, incluso creo que morreu este ano. Sí. Virxilio, o fillo, sigue dando clases, entonces imos a votar a favor. Oxalá, como digo, estes exemplos de cregos que son raros, pois hoxe en día xa se normalizou un pouco a visión que temos, pero eu creo que aínda se debería normalizar máis, porque ao fin e ao cabo son persoas normales, corrientes como a nós, ou mellores, e parece que ainda siga habendo os estatus de diferenciar, bueno, é un crego ou non te fíes moito, ou é un crego ou fíate todo. O noso voto vai ser a favor. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Popular. Perdón. Pensei que... gracias, nada, gracias, Luís, por unha vez máis nos das unhas pinceladas de historia de Ribadavia. Nos imos votar a favor, non temos ningún inconveniente, parecenos unha boa proposta. Bueno, estudiaremos de se é posible, se permiten os donos poñer a placa ou, bueno, a maneira de o recoñecemento organizado, bueno, pois pondrémonos de acordo na medida do posible, que idea tes. Claro, por eso, sí, e nada máis, o sea, en canto non sea posible, pois intentaremos facelo. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Quenda de peche para o Grupo Socialista. No, simplemente agradecer a unanimidade. Eu non pretendo aquí dar clases de historia aquí nos plenos, simplemente aportar miña grado de arena para recuperar certas actividades que hubo aquí en Ribadavia e ponerse en valor e simplemente que se ponga a súa defensa correspondente. Pasamos á votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Seguinte punto, octavo, moción de Ribeiro en Común para reclamar a Xunta a nova escola Galiña Azul, máis prazas e melloras nos dereitos das traballadoras. Señor secretario. A Comisión Especial de Contas Informativa e Facenda, na súa sesión de 20 de xuño de 2024, adoptou o seguinte ditame. O Concello de Ribadavia solicita que a Xunta lle garanta praza a todas as familias que queiran matricularse no Servicio de Escola Infantil Galiña Azul neste vindeiro curso 2024-2025. O Concello de Ribadavia solicita que a Xunta recupere e impulse o anteproxecto presentado para a nova Galiña Azul no edificio do antigo Colexio de Alameda. O Concello de Ribadavia solicita que a Xunta teña en consideración as reivindicacións das traballadoras do Consorcio Galego de Benestar, en concreto a das traballadoras da Escola Infantil Galiña Azul de Ribadavia. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos
dos aprobos, Ribeiro en Común e Bloque Nacionalista Galego, resérvase para o Pleno PSOE e Partido Popular. Plantéame, Xurxo, si debatilas conxuntamente e votamos por separado. Iba a decir exactamente o mesmo. Debatimos tamén o punto 9, vale, de acordo. Veña, gracias. Adiante, ten a palabra Ribeiro en Común. Vale, entendo que primeiro fago exposición de motivos eu, despois el. Vale, perfecto. Bueno, a nosa intención, obviamente, unha moción en sentido positivo, constructivo, non poderíamos enfocala de outra maneira, non? Queixándonos do parón que sufriu unha medida aprobada en 2020-21. Bueno, consideramos que ao final, goberne quen goberne, é un servicio fundamental para Ribadavia, para concellos que polo menos aspiran a que a conciliación e os servicios sean a súa seña e a súa identidade. No pleno pasado salía a luz a cuestión do problema de matrículas. Co paso dos días neste mes enterámonos que o problema era máis grave, polo menos do que o noso grupo parece. Indicou o Partido Socialista, o seu portavoz no seu día nese pleno, incluso que evidentemente facía reflexión e é lógica facela, e eu creo que moitos veciños a van a facer. Se en 2021 non se fixera este parón por parte da Xunta, seguramente o mellor estábamos en disposición, o mellor non. En todo caso, nós traemos aquí unha realidade. A pregunta no anterior pleno foi do bloque a raíz de Xurxo Gómez, que fixo esa pregunta. O noso grupo fixo interlocución con membros da AMPA da Galiña Azul e evidentemente os problemas saíron á luz para o noso grupo. En todo caso, creemos que hai posibilidades de solución, non vimos aquí a criticar, haberá tempo para facelo se non se traen solucións, obviamente, e tamén é a labor do noso grupo, pero o primeiro que vamos a pedir é solucións e a ver se é posible, este é o que nos pretendemos con esta moción. Entonces, bueno, creemos que a Xunta pode e ten ferramentas para garantir a moitas familias que se lle dé a praza, sea dunha maneira ou de outra, para o curso que ven. Ao mesmo tempo, e relacionado con isto, pero non só, porque é unha cuestión, como xa dixen, que aquí se leva falado desde decembro de 2020, naquel momento, e durante o goberno de coalición, onde tamén se reeditou esta cuestión de que se faga ou de poñer a disposición os terreos, mellor dito, o inmoble para a Nova Galiña Azul. Evidentemente, nos entendemos que a Xunta está en disposición xa de trasladar e facer unha Nova Galiña Azul no antigo Colexio da Alameda. Imagino que o alcalde, aproveitando que tivo reunión recente coa conselleira, reunión que, por certo, tivo máis problemas de ter co anterior goberno, pero benvidas esas si é para traer investimentos a Ribadavia, nós non o vamos a criticar neste caso. En todo caso, veremos como transcorre. Nos creemos que é o momento de demostrar e mostrar unanimidade por parte de todos os grupos de Ribadavia dun novo edificio para unha nova Galiña Azul de mellor calidade e con máis plazas. E por último, para nós tamén trascendental e relacionado con todo o anterior, sobre todo co punto 2, entendemos que un bo servicio se dá se os traballadores e as traballadoras tamén están satisfeitas e contentas e teñen as mellores condicións posibles. Por iso no punto 3 reivindicamos que se retome o diálogo social cos representantes sindicais, cos representantes de traballadoras, se faga un achegamento de posturas. E quero recordar que sabeu esta reivindicación ao pleno de Ribadavia e, polo tanto, o pleno lle manifestou o seu apoio ás nosas traballadoras da Galiña Azul. Creo que sería lóxico insistir e darlle continuidade a este apoio e pedirlle á Xunta que, evidentemente, establezca diálogo con estas traballadoras e as súas reivindicacións, que non son nada imposibles de cumprir por parte da Administración, sean tidas en conta, porque, insistimos, os servicios de calidade tamén son grazas a que existen condicións e dereitos dignos nas traballadoras que o prestan.
Este é o resumo e agardo pois salga con unanimidade por parte do Pleno, que non é outra cousa que sair reforzada unha petición conxunta de todos os grupos de algo que consideramos debería estar xa, non está, pero bueno, nunca é tarde se o objetivo se cumpre. Grazas. Moitas grazas. Quenda para o BNG. Gracias. Bueno, a nosa moción trata sobre solucionar un problema concreto que xurdiu, que nos enteramos que xurdiu recientemente. Queremos solucionar ese problema concreto desas 10 persoas que se quedaron sen plaza, pois que poidan matricular as súas crianzas. O debate de fondo, que apunta máis a moción de Rebelión Común, a longo plazo é que servicios públicos queremos. Hoxe o monográfico está sendo o pleno está sendo monográfico sobre servicios públicos. E é moi curioso porque o Partido Popular, e non é unha crítica a vos, é unha crítica xeral, é que o Partido Popular, cando está na oposición, dice que os impostos son un roubo, que incautación, Milei con Ayuso pedindo libertad e que os impostos hai que quitaros, e aquí, cando buscando o goberno o Partido Popular, pois o que fai é subir impostos e tasas, que é curioso. Bueno, non quero abrir ese debate ahora, simplemente falar de servicios públicos, e os servicios públicos son fundamentales, é moito máis no rural. Si son caros, pero a nosa supervivencia depende de casa de servicios públicos. Se en Ribadavia non ten servicios, a xente non vai vivir simplemente porque sea moi bonito. Ojalá que fora así, pero a xente vai vivir para Vigo, vai vivir para Ourense, onde ten servicios públicos. E, como vos sabredes, que tendes fillos, pois se no vosso concello non hai unha escola, non hai un xardín de infancia, pois evidentemente non van estar vivindo ali, porque ter que desplazarse a outra vila todos os días pois é complicado. Entonces, se queremos que a xente que se quede aquí a vivir, a xente con unos pequenos, pois hai que darlle ese servicio. Entonces, nós queremos que se solucione isto pois canto antes, concretamente a esas familias que se quedaron ahora sin eso. Se podemos colaborar no que sea co goberno, pois nos tendemos a nosa mão, e sobre todo pois para presionar a Xunta para que habilite como sea pois plazas para que a xente quede matriculada. Gracias. Moitas grazas. Quenda para o Grupo Socialista. Ben, boa tarde a todos e a todas. Ben, eu non sei se ahora mesmo se está solucionada a situación deste neno ou nena que está en lista da garda, descoñecemos se hai unha solución a día de hoxe sobre esa pequena pregunta. Entón, teño mal anotado. Pensei que só era un tramo. Vale. Pois peor se me pon. Ben, como ben relata a moción de Rebelión Común, que vai desglosando e relatando os trámites que fixo o Concello, que cumpliu coas súas obrigas, como ben di a moción, poñendo a disposición e desafectando o edificio do Colexio de Alameda e poñendo en mans da Xunta de Galicia, cumprindo coas súas obrigas, pois, como ben lembra, xa van 4 anos de abandono dun edificio histórico. Trataremos na seguinte moción, que é algo moi curioso, o tema das vivendas en abandono, e nos esquecemos, pois, e non atendemos un edificio que era un colexio que daba un servicio, un gran servicio neste concello, está en total abandono. Entendo que o punto 2 do que fala a moción de Brais, de Rebelión Común, pois que se refiro ao anuncio da Xunta de Galicia de investimento de 500.000 euros de ampliación da escola infantil, que quedou en falsas promesas. Coñecemos familias con nenos en Melón, en Arnolla, en Casas Niño, bueno, esta ampliación era máis que necesaria xa fai anos. A moción do BNG se centra, como ben dixo Xurxo, na conciliación familiar e laboral como obxectivo destas escolas infantís e da necesidade de asentar poboación, e vemos que, como ben se fala, o incremento da poboación nun concello depende dos servicios que se dan nos concellos, senón a xente, evidentemente, busca onde ir a vivir a outros lugares onde asentarse, onde haxa máis servizos. Como temos Ourense a nada, entendo que hai xente que por motivos laborais ou motivos persoais e de servicios tamén se vai e perdemos poboación, como está sucedendo neste concello. Ambas mocións son moi importantes e creemos que os puntos tamén son moi importantes, calquera de todas as dúas mocións, pero creemos que para o goberno vai ser difícil, un goberno con todo a favor, e dados os antecedentes dos que falamos, creo que vai ser difícil dar solución ás
as propostas que se dan nestas mocións. Por eso, creemos que vai ser complicado levar a cabo esta ampliación, vai ser moi difícil. Eu creía que tiña malo dato, creía que era só un neno que quedara na lista da garda, pero se son 10, peor se me pon. Entón, bueno, o noso voto vai a ser, por suposto, favorable para as dúas mocións, pero, bueno, non sei cal vai a ser a solución deste Concello. Quenda para o Grupo Popular. Gracias. Sí, bueno, efectivamente quedan, este goberno, obviamente, a conciliación é unha prioridade, é dicir, xa no 2019, cando entramos por primeira vez neste Concello, que fixemos foi instaurar o servizo de madrugadores, que ata nese momento non o había. E en esa línea seguimos, é dicir, desde o momento que tuvemos constancia de que na lista provisional de admitidos había nenos que nos quedaban fora, pois xa nos puxemos a traballar en buscar unha solución. Seguimos buscando unha solución e esperemos ter a resposta pronto. En canto a teñamos, o comunicaremos. E dende logo tamén temos que dar a coñecer que as escolas infantiles son gratuitas para todos os nenos de Galicia. É dicir, sigue sendo unha prioridade non só para nós, sino que para o goberno da Xunta. Os CRAS tamén é unha prioridade para nós, é dicir, isto é unha mostra máis da prioridade que temos hacia a conciliación e hacia as familias e hacia os nenos. Todo no que depende do Concello, pois o que intentamos é dar os mellores servicios para que os nenos teñan as mellores atencións, tanto na escola infantil, neste caso, no que nos dependa, como nos CRAS tamén no que nos dependa. Imos votar a favor precisamente porque o sentido da moción vai nese sentido, non? En buscarlle unha solución a eses nenos que quedan fora para que as familias non teñan que depender de outros concellos da comarca como en outros casos se fixo. Así que, polo tanto, imos votar a favor tendo en conta eso, non? Que miraremos cal pode ser a solución, non sei, ampliando plazas no que é na escola infantil, pero o espírito é o mismo, que é, xa digo, buscarlle solución a esas familias que quedan sin esa facilidade. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda de peche, Ribeiro en Común. Moi breve, porque evidentemente, se hai unanimidade, creo que é unha boa noticia. Unha boa noticia, sobre todo, para o que se está reivindicando, non? Por un lado, a xestión, que eso xa non depende tanto do Pleno, nin da institución, sino de certas vontades e a marxe de manobra que poida ter o goberno da Xunta, de buscarlle unha solución a esas familias que teñen un problema importante, non? Senón no outro, na propia infraestructura, nos propios recursos e no traballo de futuro. Porque para nós, isto, insisto, facíamos alusión na propia moción aos feitos acontecidos nestes últimos 4 anos, porque, se decía no anterior pleno, se se houbera feito e se se houbera respondido ás necesidades de Ribadavia por parte da Xunta, o mellor non estaríamos neste problema e xa non habría que traer esta moción e non habría 10 familias co risco de quedar fora. Non se fixo, pero, bueno, estamos a tempo, nos podemos criticar e así o estamos facendo, pero ao mesmo tempo creo que é unha boa noticia que salga con forza e unanimidade esta moción de reivindicar a nova Galiña Azul, que se busque unha solución como presentamos os dous grupos BNG e Ribeiro en Común, e evidentemente tamén que se vota a favor de que os dereitos das traballadoras tamén é importante, se lle pida á Xunta que retomen o diálogo social e a vía do acordo con estas necesidades. E só un par de matices. Sí, é certo que o servicio de madrugadores se instalou na anterior legislatura, máis ben se reinstalou, porque foi creo recordar, un goberno de esquerdas. Eu creo que daquelas estaba tamén o BNG pero desde logo era un goberno da alcaldía do PSOE, creo que era Marcos Blanco, e xa existiu ese servicio de madrugadores. Se reeditou, é certo, por parte do PP, e o máis importante, o anterior goberno de coalición aumentou considerablemente o servicio de madrugadores, o servicio de conciliación, non de madrugadores, perdón, de conciliación. E o aumentou exponencialmente en todos os campamentos de conciliación que hai nas vacacións, tanto no verán, só hai que ver os números de asistencia antes de chegar ao goberno de coalición e despois, e evidentemente aumentou tamén en quenda de tarde. Todas estas melloras, insisto, faga quen as faga, sea un goberno, sea outro, creo que son ben recibidas pola cidadanía, creo que
esa liña, insisto, goberne quen goberne, creo que é a que hai que seguir. Ahora nos toca na oposición e, desde logo, se van por aí as medidas, non como nos puntos anteriores, o que significa máis dereitos e mellores servicios, evidentemente vai a ter o noso apoio como grupo e rematar agradecendo a todos os grupos o apoio, porque creo que lle dá máis forza, lle dá máis legitimidade para conseguir. Grazas. Moitas grazas, quenda de peche para Benegar. Gracias. Bueno, máis alá da declaración de intencións que podamos ter ou das críticas que fagamos, o importante aquí é solucionar o problema este, nos tendemos a nosa mão para o que faga falta, e sí que agradeceríamos que nos informarades como está o tema, de se hai alguna solución ou algo, pois, eso, se podemos axudar, pois, encantados de facelo. Para acabar, solamente completar unha información que deu a Mariluz, que dixo coa boca moi grande, ben, que as escolas de 0 a 3 anos son gratuitas en Galicia, e eu completo desde que as creou o bipartito alá por o 2000 e pico, 2005-2006, que son gratuitas daquela época. Gracias. Moi ben, pasamos á votación. Votamos en primeiro lugar o punto número 8, que é a moción de Ribeiro en Común. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. E votamos agora o punto 9, que é a moción do BNG. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Moi ben, pois pasamos ao seguinte punto, que é o número 10, moción do BNG sobre o estado de degradación de vivendas nas parroquias e no núcleo urbano de Ribadavia. Señor secretario, por favor. A Comisión Especial de Contas Informativa de Facenda, na súa sesión de 20 de xuño de 2024, adoptou o seguinte ditame: instar ao Concello de Ribadavia a levar a cabo a identificación e comunicación cos propietarios, realizar un censo das vivendas en estado de abandono ou degradación, identificando os seus propietarios e establecer un plan de comunicación para instarlles a que tomen as medidas necesarias para a súa reparación e mantemento. Aplicación da legalidade. No caso de que os propietarios non actúen nun prazo razoable, o Concello deberá aplicar as medidas coercitivas oportunas de acordo coa legislación vixente para garantir a rehabilitación ou a demolición das vivendas que supoñan un risco grave. Prevención de incendios. Desenvolverase un plan de instalación de bocas de rego en puntos estratégicos das parroquias. Implementar un programa de control de pragas que inclúa a derratización e desinfección das zonas afectadas. Lanzar unha campaña de concienciación cidadá no mantenimento das propiedades en bo estado de colaboración co Concello nas tarefas de mantemento e rehabilitación. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a Bloque Nacionalista Galego, reservas para o Pleno, PP, PSOE e Ribeiro en Común. Secretario, quenda para o BNG. Ben, grazas. Bueno, pode parecer que aquí nesta moción hai moitos acordos a levar a cabo, pero, bueno, en resumen, non é máis ca intentar poñerlle un pouco de freo a esa cantidade de vivendas en abandono, que non só vemos aquí no núcleo urbano de Ribadavia, senón que vemos en numerosas parroquias. Que nos sufre, pois, claro, é o que máis se queixa. Imaginamos que o Concello, na medida que pode, non xa o imaginamos, pois intenta instar a ese propietario, unha vez que o identifica, a que faga as labores que ten que... Moi ben. A que faga, efectivamente, me consta tamén, que faga os arranxos, sobre todo para evitar males maiores, que neste caso pode ser derrumbes, pode ser que afecten a viandantes, e a estética que xa lle pode causar ao Concello ou á parroquia e a veciños que teñan esa vivenda abandonada. Tamén os riscos de incendio, porque a maioría desas casas están cheas de silvas, cheas de todo, incluso muebles vellos, coches, etcétera, etcétera. Podíamos poñer un montón de exemplos. As pragas, unha casa abandonada está chea de ratas e de outros insectos que se propagan e xa sabemos que se converten nun problema de saúde pública incluso. Yo que xa comentei de seguridade viable e de feísmo que incluso para o patrimonio arquitectónico que temos tanto na vila como é moi preocupante. Entonces, os acordos
identificación, aplicación da legalidade e intentar tamén, sobre todo nas parroquias, porque vemos que moitas veces cando hai un incendio nunha vivenda ou en algún núcleo é moi difícil o acceso ou poñer unha boca de rego para que sea máis fácil a extinción do incendio, e o da concienciación cidadá de que cando hai unhas propiedades, pois co mellor antes de deixalas abandonadas podese optar por acción de vendelas ou intentar darlle un uso sin deixalas así, porque penso que hoxe en día hai moita xente interesada en alquilar unha vivenda nunha zona rural ou en Ribadavia ou en arranxala, incluso de comprala e arranxala, pero se non ten a posibilidade, pois o tempo fai que isto cada vez vai a peor. Grazas. Moitas grazas. Quenda para Ribeiro en Común. Fun apuntando algunhas cousas. Bueno, na realidade trascende a existencia dun problema máis importante, non? E profundo. Fundamentalmente no que ten que ver coa relación ou en relación ao medio rural, non? As parroquias máis rurais, por así decirlo. Non tanto ao casco histórico ou ao centro urbano de Ribadavia, onde, certo, existen casos puntuais de casas ou de fincas en mal estado, algunha, por desgracia, no centro urbano, outras, por desgracia, no casco histórico, pero, desde o noso punto de vista, e iso facemos en análise comparativo con outros municipios e con outros cascos históricos, falo de Tui, falo de Betanzos, falo incluso nas cidades xa ganaríamos por goleada, a situación da zona monumental e do casco histórico de Ribadavia é inconmensurablemente mellor, moito mellor. E isto é así desde fai tempo, afortunadamente, é dicir, o que non é óbice para decir que esta moción ten cousas nas que concordamos totalmente. De feito, o anterior goberno de coalición fixo o punto 1, que foi notificar, fixo o punto 1 na zona do Peri, na zona afectada polo Peri, fixo o primeiro que fixemos do primeiro, nun contexto onde a Xunta nos pedía colaboración, o Instituto Galego de Vivenda e Solo nos pedía colaboración ao Concello para presionar algúns propietarios e fomentar que vivendas en mal estado as venderan, as puxeran a disposición con compraventa á Xunta, o Plan Resurbe, e gracias a eso e a outras intermediacións que se fixo por parte do Concello, se conseguiron 4 inmobles. É certo que non se conseguiu, e é honesto, creo que é honesto decilo, non se conseguiu 2 inmobles de maior tamaño que quisemos facer, quisemos poñer en disposición ou intermediar para que se puxeran a venta da Xunta, non foi posible. Agardemos que no futuro si o sea, algúns ou mellor saben de algunhas que podemos falar, se lle poden ocurrir unhas ou outras. Pero me quedo, polo menos no centro urbano e o casco histórico de Ribadavia, a situación é moito mellor que o que se poida ver ou o que se poida pensar en base a intervención da portavoz do Bloque. Pero ten toda a razón a portavoz do Bloque respecto ao rural. A situación é, desde o noso punto de vista, moito peor. O certo é que non sabemos se con notificacións, o certo é que xa hai normativa que tanto a Concello de Ribadavia nomeadamente, como tamén a partir da Lei de Vivenda e Solo da Xunta de Galicia, da mesma maneira que medio rural trouxo notificacións, recordades que non fai tanto falamos diso, se lle notificaron a moitos propietarios de fincas que limpiaran e tal, pois evidentemente se lle pode facer exactamente o mismo, como di aquí a moción do Bloque, que desde logo teñen que mellorar os seus inmobles, o que non se pode ter en mal estado. Estaría mal telo en mal estado se está no medio do monte, pero que xa é inadmisible que sea perxudicando a terceiros, a casas veciñas, a imaxe da parroquia ou dos núcleos,
y creo que, evidentemente, por ese mismo motivo vamos a votar a favor, porque creo que sí que é xusto apoiar para que se poida facer. En todo caso, o punto 5 si faría un matiz de lanzar esa campaña de conciencia cidadá. Despois temos un robo, pero o faría fundamentalmente, sobre todo, a través de cartas a domicilio, de reiterar a cidadanía que hai inmobles que non poden ter de calquera maneira, que están prexudicando a terceiros, que están prexudicando a imaxe do conxunto público, da imaxe da sociedade e da imaxe do povo. Máis que nada porque pode ser contraproducente xenerar unha imaxe de que Ribadavia ou as súas parroquias están, corren risco de salubridade incluso, pero sí que estou de acordo co conxunto da moción e a pesar deses matices, evidentemente creo que debe ser aprobada, ou polo menos debe ser aprobada en pleno e agardemos que sea executada polo Goberno. Grazas. Moitas grazas. Quenda para o Grupo Socialista. Ben, pois o vaciado das vivendas é un problema crónico que está a sufrir o rural, en especial a provincia de Ourense, o vemos nas parroquias diariamente, os veciños que somos veciños todos, e o vemos nas parroquias, o que estamos a ver de barrios e rúas que están as casas baleiras. E o problema se dá cando estas non son rehabilitadas, como trata a moción, e que supoñen un risco tamén para, como di a moción, para as persoas. O Ribeiro sufre, segundo a Federación Galega de Empresas Inmobiliarias, un 27,8 de vivendas abandonadas, un dato moi importante, e indo a acordos da moción, efectivamente, hai un catálogo de vivendas en mal estado. O que non sabemos é se na actualidade está actualizado despois dun ano deste goberno. Hai unha ordenanza tamén e a legislación está para aplicarse, pero se aínda non nos demos conta de que este alcalde ou este goberno todo o que se aplicar medidas que están en contra do que lles gusta escoitar os veciños e veciñas, pois non hai máis que ver resolucións de sancións, se é que ás veces, como pasa en tráfico, en permisos urbanísticos, por exemplo, que se incumplen e non acontece nada. O espírito da moción está moi ben, a legislación hai que aplicala, como decía o secretario, como fixemos outros gobernos. Para nós o voto destes puntos e desta moción dos acordos vai a ser favorable, logo o que faga o goberno xa non podemos facer nada. Grazas. Grazas. Quenda para o Grupo. Gracias. A reacción do secretario creo que xa resume un pouco a nosa intervención. É dicir, e podedesme creer que a veces a problemática en realidade é esa, sabes? Que moitas veces aquí temos que facer traballo de investigación CSI total, porque o problema radica en que, non sei, non me quero pero o 90% dos casos non teñen os propietarios legales, é dicir, aí faleceron, está nome dos pais que faleceron non sei que, está nome de tal, e esa é a auténtica problemática non só en casas, sino en fincas e todo eso, sabes? Entón, por moito que notifiquemos, non chegan a ninguna parte, e esa é a realidade. Imos votar a favor porque, a problemática así moi por encima, sabemos todos cal é, e vivímola, xa digo, diariamente aquí, e Fran, pois é casi un dos principales. Despois, podríamos entrar en algúns puntos, pero xa digo, resumindo moito, a problemática é esa, é dicir, non é só aquí nas casas, é no rural dar fincas, me temo que solamente vai ir a peor, porque cada vez as terras, digamos, que se traballanse menos, e isto eu creo que só é a punta do iceberg, por desgracia. Eu que vivo no pueblo, temos ese problema, xa nas fincas, e levámonos moito máis tempo en limpiar o dos veciños que traballar as nosas propias fincas. Pero, pouco a pouco intentaremos dar cabida a eso, e esa che digo, estámoslo facendo na medida das posibilidades, imos a votar a favor. Moitas grazas. Quenda de peche para o BNG. Bueno, pois como dicía, que sí que me consta que en algún caso teñan notificado os propietarios. E o que se dice, os propietarios, pois o mellor un propietario que xa morreu hai moitos anos, os herederos, pois un está en Cuba, outro en Perú e outro tal, ou non se queren facer cargo,
porque o que digo, que a maioría destas vivendas seguramente terían unha saída á venta, se a puxeran a venta no seu caso. Ora, se non teñen as cousas legales nin os papeles arranxados, xa é outra cousa. En canto a Ribadavia e o seu casco histórico, eu non poño en duda de que temos un casco histórico fabuloso, que lle gusta a todo o mundo e que a todos nos gusta velo bonito e arranxado. Eso por descontado. E calquera zoa de Ribadavia igual, porque a quen non lle gusta pasear por a súa vila e decir, pois que bonito está este edificio, ou mira aquela plaza que ben quedou arranxada, ou mira aquela zoa. Eu creo que eso que nos gusta a todos. Ninguén quere ver un espacio degradado no seu concello. Eu penso que xa non nos como concelleiros, eu creo que xa como habitantes da nosa vila. E nos povos igual. Nos povos, o que dicimos, que o mellor nos centramos evidentemente máis no que é o núcleo de Ribadavia, e as parroquias a veces quedan un pouco desatendidas. E como digo eu, aí vive xente que paga os seus impostos e que ten dereito tamén a ver o seu pobo bonito, desde un parque a unha zona fluvial e a unhas casas. Pois que bonito sería que en calquera pobo estuveran todas as casas rehabilitadas e habitadas, verdad? Pois sería bo para nós e bo para o concello. Entonces, pois o espírito da moción é esa, que se vexa menos feísmo e que se poida tallar na medida que se poida, pois que a xente contribúa arranxando ou vendendo ou facendo o que ten que facer, pero non deixando ese morto aí, que ao fin e ao cabo é un morto, o que decimos moitas veces po veciño. Grazas. Moitas grazas. Pasamos á votación. Votos a prol. Queda aprobada por unanimidade. Seguinte punto, punto 11, mocións de urxencia. Alguna moción de urxencia? Non hai. Grazas. E pasamos ao punto 12, rogos e preguntas. Ten a palabra, en primeiro lugar, Ribeiro en Común. Bueno, a verdade que se vai facer tarde. E a diferencia de outros plenos, hoxe traía bastantes rogos e algunhas preguntas. E xa son as 10:20, con ganas todos de marchar, me imagino. En todo caso, hai preguntas durante a sesión, o período de sesións, entre o anterior pleno e este, foron xurdindo cousas a luz pública que eu creo que o noso grupo polo menos está obrigado a preguntar ou a tratar aquí, non? Primeiro, non sabemos, porque saliu unha prensa por parte do goberno, de novo, o caso do polígono, de que se vai aumentar, de que non sei que. Bueno, nos respondimos públicamente. O que sí quero preguntar é, evidentemente, se houve algunha modificación respecto á legalidade da fase 3 no polígono. Non nos consta neste concello ninguna modificación respecto á realidade de inundabilidade que aquí xa temos máis que falado e que o propio goberno anterior e o goberno actual recoñecimos. É algo que xa estando nós na oposición xa denunciábamos e xa nos interesábamos por isto. Non nos consta, e o mellor se nos traspapelou algo do rexistro, por iso fago a pregunta neste pleno, se houve algunha modificación. Sei que se estaba traballando, sei que o alcalde anunciou reunións co Instituto Galego de Vivenda e Solo e, polo tanto, estou obligado a facer esta pregunta porque a nós non nos consta e, en todo caso, se non é así, creo que se está creando unha expectativa que non obedece á realidade, insisto, se non é así. E, evidentemente, si se por fin, e moi relacionado con esta última moción que presentou e defendeu o bloque, si é que se vai a dotar novo terreo, porque por fin, algo que levamos moitos anos o noso grupo reclamando, a Xunta, que é quen pode, que reverta as parcelas que na realidade se demostrou que valeron para especular, basicamente, porque nunca se realizou ali ningún tipo instalou ningún tipo de actividade económica. Se é así, tamén hai que decirlo.
non se pode decir que se vai a ampliar o polígono, que se vai a dotar de novo, e a realidade é que, por desgraza, máis limitado do que as necesidades do mercado e do mercado de traballo, quero decir, necesita Ribadavia. En todo caso, lembrades todos, esa pregunta, lembrades todos que, e desde o noso grupo teno claro, que o Pleno debería aprobar unha modificación do PESON ou dotar de novo solo industrial ou buscar aliados en outros concellos para ter Ribadavia un solo industrial como necesita. Non? En todo caso, esa é unha pregunta, alcalde, si cambiou a modificación da situación da fase 3. Si facemos un rogo de que se fale con fomento co AXI para que modifiquen o pintado que xa explicamos na estrada de Francelos, porque evidentemente se cambiou uns usos que facía moitos anos que existían, e unha rúa tan importante non só para veciños, sino para negocios, e non hai moitos en Francelos, de acceso a eles, que é a Rúa Lucía, desde a Estrada Filgueira, Rúa Lucía, Rúa Pouso e Cruceiriño. Entendemos que debería ser rectificado pola AXI. Pedimos que se acabe por fin algún paso de peón que a nos consta que faltan, e pedimos xa postos, ou intentou o anterior goberno, e temos que decir con pena que non o logramos. É certo que nos deron posibilidades de mellora da seguridade nesa estrada, todos os veciños de Francelos, e creo que o goberno lle consta, tamén o alcalde, piden máis seguridade nesa estrada, e creo que a AXI pode buscar fórmulas. A nos ofreceran, por exemplo, un radar fixo, non sei se esa pode ser a solución, pero, bueno, o novo goberno eu lle pediría, e ese o rogo, ademais da modificación do pintado, pois que valore melloras de seguridade nesta estrada. Estamos detectando tamén feitos puntuais de incivismo, non é culpa do goberno en absoluto, nin é culpa do de ahora, nin do de antes, de civismo, sobre todo no Camiño do Río e en algunhas áreas de baño do Camiño do Río, sobre todo no entorno da pasarela da Foz e tamén na zona dos caneiros, e é que aparecen residuos de maneira grotesca, restos de botellón, restos de comida para levar. Non se trata só de limpar e de reforzar a limpeza. Eu creo que o mellor vai haber que tomar medidas a nivel penal, a nivel de persecución dos feitos, de multas, de coercitivas, e, se non, evidentemente, pois habrá que fazer unha concienciación, pero o problema de tirar lixo ao lado do río, o problema é que acaba en sitios moi perigosos, non? E moi perxudiciais para o medio. En todo caso, insisto que non é unha culpa do goberno en absoluto. Unha pregunta moi rápida, moi pequena. Vin que falta unha farola entre a oficina de turismo, supoño que ten que ver coa obra do Museo Sefardí, e recordar que o Museo Sefardí fai anos que estaba reivindicado neste pleno por diferentes gobernos a súa mellora, entre outras cousas porque leva o nome Museo de Galicia, Museo Sefardí de Galicia, e a pregunta é, me imagino que o goberno está pensando en outras melloras, non sei se son posibles ao longo da legislatura para facer no propio museo, que eu creo que tamén son necesarias, aínda que, bueno, evidentemente quedou moi ben, unha boa noticia, e iso eu creo que é honesto recoñecelo. Aínda que chega tarde foi unha cousa boa. Si que, desde o noso punto de vista, este é un rogo ao Concello de Ribadavia como o alcalde, como máximo representante de Ribadavia e do pobo de Ribadavia. Eu pediría que as administracións que financian e as administracións que organizan festivais que levan o nome Ribeiro, como mínimo non fixeran vetos a outros municipios que tamén conformamos parte do Ribeiro. Eu estou falando do espírito ribeiro, que continúa a existir. Creo que habería que buscar unha fórmula para que Ribadavia tamén pudera participar, se lle abrira a outros municipios, a todos os municipios
da comarca do Ribeiro, porque ao final se fai con fondos da Deputación Provincial, se fan con fondos da Xunta, se fan con fondos de todos os ribeiraos, e ao final só se benefician 3 concellos. E non estou eu en contra, se o queren facer só con 3 concellos, pois ao mellor lle teñen que chamar de outra maneira e non Espírito Ribeiro, porque senón deberían contar coa inmensa maioría do Ribeiro, que tamén é Ribadavia. Ese é un rogo. Bueno, nos ademais creemos que se debe solucionar a avería constante e de maneira recurrente, falando cos servicios técnicos de electricidade. O noso grupo máis ou menos ten máis ou menos diagnosticado, pero me gustaría saber a opinión do alcalde e se hai outras posibilidades para que o antes posible se solucione o problema da luz, non? Eu, desde o noso punto de vista, creo que non é de recibo. E, por último, sí que creo que está moi ben que se faga a promoción de Ribadavia, se fai promoción do que durante moitos anos outros gobernos fixeron, outras melloras o que outros gobernos traballaron, evidentemente, tamén do Partido Popular, faltaría máis, pero o que votamos en falta está moi ben a promoción en episodios de radio, en outros episodios, o que votamos en falta é o cuidado e a mellora, a limpeza, volvemos a decilo, zona monumental, os monumentos, que neste caso tamén son igrexas, continúan nun estado francamente moi mellorable e está moi ben facer promoción do traballo que fixeron outros antes para que Ribadavia lle gusta a todo o mundo, que é o que sucede, pero creo que o goberno a veces descuida a súa labor, que é justamente mantener e mellorar a imaxe real, que ao final é o que ven os veciños, non chega cun programa de radio, que está ben e todo suma, pero creo desde o noso punto de vista que a mellora, insisto, se nos dixo no pasado pleno que se iba a proceder a limpeza de igrexas, se iba a proceder, ou seguimos reivindicando que algúns espazos son francamente mellorables, o Parque Robla e o espazo público do Forno, pedimos de novo que se mellore a súa imaxe, porque, bueno, repercute negativamente na visión que se poden levar os visitantes. Vin, ou polo menos me pareceu ver, un venres que se empezou a limpar a fachada da Igrexa de Santiago, pero non vin continuidade, non sei se sucedeu un problema, esta é unha pregunta que fago, ou se vai a deixar para posterior, ou só se interviu nesa igrexa, non o sei, eu por iso fago a pregunta e reitero que eu creo que os monumentos sin esas ervas e mellorando a súa imaxe quedan moito mellor, sin duda. E, bueno, reiterar, saber si de verdade, sin ánimo de polemizar en absoluto, pero creo que estamos obrigados os que estamos na oposición a facelo e absterse desa labor de oposición creo que non sería honesto por parte dos grupos. O dixen no punto número 3 e 4, nos enteramos hoxe nunha reunión de que en 2023 a Deputación deixou de darlles a asignación ao asilo e para máis INRES fixe unha nota de prensa por parte do goberno de que en 2024 si ya dan, cando, bueno, é unha información, polo menos o noso grupo, que tampouco temos nin o tempo nin os recursos que ao mellor poden ter outros, nos non o temos e nos enteramos ainda hoxe, non sei se outros grupos, non temos liberados políticos e, polo tanto, o noso tempo é moi limitado. Sospeito que non, porque o silencio en redes, polo menos eu non vin nada, non sei se a veces se me pasan e tampouco teño tempo para redes. A realidade é que, creo que Xurxo, tú tamén non o sabías, non? Eu creo que Ribadavia se merece unha explicación de por que a Deputación en 2023 non lle deu 80.000 euros, cando en 2021 e 2022 si lla deu, e non lla deu en 2023, lla volve dar en 2024 ao noso asilo, non? Mais cando se pon en nota de prensa, se anuncia a bombo e platillo que si lla deu. Bueno, eso era todo, agradezco as respostas se se dan e se non se teñan en conta os rogos. Grazas.
Moitas grazas. Nada, simplemente nas preguntas respecto do polígono, tal e como se dixo, creo que xa se comentou, non é que houvese cambios, pero si se está facendo unha revisión do plan. De feito, a Confederación Hidrográfica ao inicio do mandato mandou unha comunicación sinalando esta cuestión e por eso se encargou o estudo hidrolóxico para saber a inundabilidade da terceira fase e que ese estudo hidrolóxico poida sustentar, ou sea, ese estudo de inundabilidade poida sustentar a probabilidade de desenvolver, si non todo, alo menos unha parte importante desa terceira fase, e en eso estamos. En todo caso, tamén hai que ter en conta que o plan xeral contempla alo menos outras 2 bolsas máis de solo industrial no entorno do Parque Empresarial de San Cristóbal, que serían posibilidades tamén a desenvolver, pero que aí evidentemente ainda non están terreos expropiados ni nada, pero si está calificado o suelo como tal de uso industrial no plan xeral. Tema da estrada de Francelos, si, xa está comunicado e van a corrixir, foi un erro, nos reconoceron que foi un erro, un despiste a hora de pintalo e que o iban a corrixir, entonces agardamos que nas próximas datas estexa corrixido. E despois, nada, máis eu entendo como rogos, tomamos nota dos rogos e sobre a avaría que está no alumeado do casco histórico, que está dando bastante tabarra, estamos xa en vías de solucionalo, pero hai que facer cambiar, repoñer materiais, porque están moi deteriorados e hai que facer unha pequena intervención, fundamentalmente en cableados e cousas destas, que estaba todo pelado e hai que cambiar. Pois eso, hoxe apareceu o que é a avaría, entonces unha vez feito o diagnóstico, agora nos próximos días repararase. Fixen outras 2 preguntas. Unha xa contestou a medias, entonces, se non hai unha actualización, unha nova realidade da fase 3, a que obedece esa afirmación do alcalde e do goberno de que se vai ampliar o polígono, esa era a pregunta. E a outra era respecto cal é a causa porque en 2023 a Deputación non ingresou os 80.000 euros no asilo que se fixo en 2021, en 2022 e en 2024. Grazas. Que anunciou para 2024. Grazas. Xa está feita efectiva a axuda de 2024. Está ingresada xa, creo, porque se rematou o expediente. En todo caso, no 23 non se deu, non lle podo dar unha explicación máis alá de que foi unha decisión da propia Deputación en ese exercicio non facer efectiva esa subvención nominativa, como outras moitas tamén que non se fixeron ao longo dese exercicio. No que ten que ver co polígono, como lle dicía, efectivamente, as declaracións obedecen que estamos traballando para poder desenvolver a terceira fase e ampliar o suelo, claro que sí. Dígolle máis, eu agardo que se poida facer e con relativa brevidade. E despois, evidentemente, tamén hai novas parcelas, como vostede ben apuntou, que se van a poñer a disposición unha vez rematado un recurso administrativo que está pendente sobre 2 delas para que poidan ser adquiridas por outra xente e, polo tanto, que se aumente tamén o uso de suelo industrial. Pero, dende logo, como lle dicía antes, o propio plan hidrológico e a Confederación abriron esa vía e é pola que estamos traballando para poder ter ese novo suelo industrial que confiamos en que pronto teremos. Ben, grazas. Sí, moi rápido. Eu que paso sempre por aí onde está, vexo que o campo de erva artificial, o que está debaixo da ponte, que está no comendo as silvas e para dentro, entón a nosa proposta o rogo que se o ten a ben o grupo de goberno, crear un grupo de traballo onde estemos todos para buscar solucións a ese sitio e arrimar todos o hombro para ver que facemos con ese sitio. Segunda pregunta, o punto limpo, sabemos algo dele, algo que se tratará coa mancomunidade, algún convenio, se vai seguir para sempre coa Diputación recollendo ou se os veciños van ter un punto onde ir cando lle consideren oportuno para depositar en seres. Seguinte pregunta, a Ponte da Veronza, sabemos algo? A ponte medieval, se hai algo avanzado. Unha pregunta que fago bastantes veces é se a nave do GES, porque cando gobernaba o Partido Popular no 2019 se tiña unha nave medio buscada, medio apalabrada, e agora non hai aínda, para saber se avanzou algo nese tema. Outra pregunta é sobre a RPT, se hai algo que vamos coñecer, se hai algún convenio firmado, se hai
algo firmado xa, se estamos en período de alegacións aínda, se algún grupo presentou alegacións ou algunha queixa. É un rogo que bueno, parece que isto. Nada máis. Vale. Vamos a ver, tomamos nota dos rogos. Punto Limpo. Punto Limpo ahora mesmo estamos negociando coa Deputación a posibilidade, como ben saben, nós temos un convenio un acordo polo cual delegamos a competencia da recollida de residuos sólidos urbanos na delegación, na Diputación, hai xa anos, e nese acordo de delegación non só está recollida o lixo, sino tamén a recollida de voluminosos. Ben, entón, estamos mirando a ver si existe a posibilidade, e agora estamos intentando articular eso administrativamente, de que dentro do marco dese acordo sexa a propia Diputación a que faga a xestión directa do espazo, do Punto Limpo, de xeito que porían eles o personal, podería abrir máis días, etc. Entón estamos un pouco esperando eso. Si eso non é posible, pois optaremos por abrilo nós, claro, evidentemente, pois faremos unha utilización, teño que mirar exactamente con que modelo de xestión, pero abriríamoslo nós. Ahora, como prioridade, e por eso está de momento pechado, estamos intentando que asuma, mirar a posibilidade de que se asuma a xestión directamente por parte de quen ten delegado o servicio, que neste caso a Deputación. Ponte da Veronza, non sei se temos algunha novidade, Mariluz. Seguimos negociando co director de obra, que basicamente, resumindo moito, non move un dedo hasta que non lle acabemos de pagar a deuda que ten do 2022. Que vai agora, que se pagará agora. Coa modificación de crédito que se fixo no pleno pasado. Despois, na vejez, pois si, hai avances, e de feito eu creo que estamos probablemente a piques de pechar un acordo xa para unha nave e resolver. Comento yo despois porque non creo que proceda aquí a micro aberto, máis que nada polo propietario, pero de si, o acabar o pleno sin problema ningún. E despois a RPT pois sigue o seu curso, de momento ainda está así, hai períodos de alegacións, vanse entregando os documentos pouco a pouco aos representantes sindicais e aos traballadores, foron formuladas alegacións por algúns traballadores, tamén por centrais sindicais, e se llevan dando respostas. Volverá a haber unha reunión o xoves, me parece que temos mesa, o xoves, sí. O xoves temos outra vez unha mesa de negociación. E está en ese proceso, pero si están, dende logo, presentando alegacións e atendendo. Nos intentaremos atender todas aquelas alegacións que hai que sean posibles. De feito, hai casos tamén e alegacións que veñen derivadas porque ás veces hai erratas nos documentos e cuestións que cando se entrega o documento, pois ao mellor tú non te diches cuenta, pero cando recibo o traballador e ve a ficha, pois sí que te comenta que hai un cambio, unha errata ou tal, e se corrixe, e estamos en ese proceso de momento. Cal é o plazo de alegacións? Hai un plazo concreto? A ver, é que as alegacións, como digo, vanse presentando por partes. O documento estáse analizando parcialmente, por partes, vale? Nunha primeira parte entregouse o documento coa estructura organizativa xeral do Concello que se propón. Ese documento presentouse, tuvo un plazo de alegacións, presentáronse alegacións a él, resolvéronse. Agora estáse... O último que se entregaron foron as fichas aos traballadores, as fichas coas que teñen as súas funcións e demais. Eso se entregou tamén ás centrais sindicais e tuveron o prazo para presentar alegacións a esa parte da documentación ata o xoves da semana pasada. Agora esas alegacións estánse estudando e na reunión deste xoves é cando se falará sobre que alegacións se poden aceptar e non. Posteriormente, unha vez rematase a reunión, se entregará unha nova documentación, que entendo que xa non sei se será a parte da memoria económica e todo isto, e o mesmo procedimento. Haberá un plazo para eso, pero despois, ao final, haberá tamén un plazo xeral para alegacións completas a cuestión. Vale, digamos que se vai facendo todo parcialmente e despois tamén haberá un plazo xeral, pero intentamos xa non ter que chegar e ir resolvendo creemos que é máis pragmático e máis eficiente ir resolvendo así de modo singularizado as alegacións en función de cada documentación que se vai analizando, vale? E nada máis. Maite. Mira, tamén me comentan que na carretera de Francelos que se arranxou como un socavón ou algo e que xa está outra vez fundido, entonces que se revise porque pode ser peligroso. Yo de pintar a carretera, bueno, a ver,
que se faga ben. E que se... Perdón. A ver, non, arranxouse, pero ahora sí que se volveu a fundir na recta de Francelos. Eu, se queres, pasache unha foto e despois enseño, porque dicen que xa se fundiu e que está peligroso, entón que se revise. Eu creo que é na recta, por a foto que me mandaron. Estaban os da Aqualia no cruceiro, supoño que te referes a ese. No cruceiro é na reta, xusto entre o cruceiro e o parque. O mellor sí, bueno, enseñoche despois a foto. Despois tamén... Sí, é de capa de cemento, está fundida, que enseñamos despois as fotos. Tamén en Ventosela me reclaman, non sei se pediu xa o dono, unha finca por onde pasa a agua, cruza polo camiño que é público e vai cara a outra finca que é un viñedo. Non sei como se chama, é ao final da Rúa Palleiros, que colle xa tirando cara a casa de onde vive Julio Rus. Non sei como se chama. É unha finca particular, non sei se ten que arranxar, porque a auga ao parecer ven da fonte, e incluso creo que colle algunhas fecais. Entonces, non sei se o dono da finca xa reclamou, eu fui no veronte e efectivamente transcurre bastante agua por o camiño e vai dar a unha viña. Entonces, non sei se é o dono da finca ou que lle botedes un vistazo. Despois, hoxe, para a sorpresa de moitos que madrugaron, pois a praza apareceu con mesas e sillas dos bares facendo castéls, como se dice noutros. Entonces, bueno, a noite de San Xoán está permitido, pero foron, creo que, bastantes benevolentes, eu creo que sí, porque eu creo que hai que invitar aos locales a que efectivamente fagan uso das mesas e das sillas en horario de apertura, pero que deixen recollido cando pechan. Eu penso que tamén unha acción de civismo e de que eles o teñen que entender. Vale. En relación á Ponte de Valdepereira, sigue sendo un misterio. Nos xa preguntamos a arquitecta, preguntamos nas comisións, e nadie é capaz de decirnos como realmente vai quedar, un disque para o tráfico, un disque para o peatonal, nadie sabe. Nos somos un de arquitecta, non nos... O proxecto... A Ponte de Valdepereira, xa está. A día de hoxe como está, vaya. Pero iba se fuera unha pasarela, dicía, para o peatonal. Pero tanto despliegue, tanto tal para eso, entón, pois... Bueno, pois o tráfico ali... É que isto falámoslo, é dicir, falámoslo de xeras que iba a se fazer unha zona peatonal para o tránsito. Claro, sí, eso sabémoslo. Claro, pero nós pensamos que eso que iba ahora. Nós pensamos que eso iba ahora. Estamos en eso, pero depende desa desafectación. Se non se desafecta a ponte... Pois que sepan que moita xente lle bota a culpa a vostedes de que non se fagan, ao Concello. Ao Concello. Ao Concello. Xa. Claro, sí, claro. A ver, Miguel, nós non sabemos se é unha ponte, pero sí que un paso seguro para peóns, eso falouse aquí segurísimo. E pos coches que non... Entendo, pero nós pensamos inocentemente que estas obras que está vendo ali, que hai un despliegue terrible, dicíamos, pois aproveitarán para facer un paseño aí para as persoas. Pois claro, pois que mínimo paso para persoas, aí tampouco era tanto... Pois, con máis razón. E tamén aproveitando que hai que reclamarlle a DIF ou a quen competa ou nós ou vos ou quen sea de que ten que actuar máis na limpieza viaria, porque claro, de vez en cando pasan, botan o herbicida por abaixo e os muros, ao contrario, están perdendo consistencia, porque claro, non teñen onde agarrarse, rúas que están ao lado da vía, muros cheos de silvas e caéndose. Entón, hai que decirlle que se afanen un pouco máis na limpeza. Por agora nada máis, grazas. Ben,
quería saber cal é o motivo, se o que pedistes, que por que está sin pintar a zona de San Lázaro, por que se está a pintar por tramos ou por parroquias, porque non entendemos cales son os motivos, se é que vos los deron. E, outro tema que se teña en conta, que é o cambio do pleno do mes de xullo, que o día 25 cae a festivo, xoves. Tamén en canto a resposta sobre a Ponte da Veronza, que a débeda, hasta pagar unha débeda que non se solucionou o tema da Ponte da Veronza, que se pagará coa modificación de crédito. Esa resposta non nos parece moi correcta, que despois dun ano ese era o problema para non solucionar o tema da Ponte da Veronza. De que débeda se fala e de que cantidade? Porque non nos parece de recibo. Isto é un insulto para as persoas que gobernamos e que despois dun ano o problema é unha débeda. Se chama outra dirección de obra, digo eu, se non se soluciona, ou hai arquitectas aquí municipais. Moi ben, moitas grazas. En referencia á Rúa San Lázaro, creo que se refire ao tramo xusto onde enlaza coa carretera de Francelos, non? Esa zona. Ben, eso está así porque nos indicou a policía local que cando fixeron o estudo previo para pintar a carretera, iban a cometer ali un erro. Entonces nos mandamoslle parar porque detectamos cometer un erro, que explico ahora calé, e mandamoslle parar para que non cometan o erro, o corrixan e o pinten ben. Cometían un erro no sentido de que iban a poñer pintado de maneira que a Rúa San Lázaro, como ben sabe, só ten circulación nun sentido, non? Pois iban a pintar unhas isletas de saída desa rúa, con indicación para arriba e con stop, con ceda el paso, tal. Entón, claro, díxoselle que non se faga porque esa rúa só ten un sentido, que é dirección de entrada, digamos, hacia Ribadavia. Entonces, pararon, corrixiron e ahora van a acabar de pintar xa sin poñer queda toda a zona de cebreado. E que prazos lle deron para rematar esta rúa? Pois entendo que será nos próximos días. Despois, o pleno de xullo, miraremos, falámoslo a posteriori o día que sea mellor para todos. Non é necesario adoptar o acordo, podémoslo facer verbalmente e se convoca para o día que acordemos. E en referencia ao da dirección da obra da Ponte da Veronza, a súa apreciación, eu creo que se quere entender, podes entender ben. Ademais, hubo unha reunión cos representantes de todos os grupos para explicar cal era a situación da obra da ponte. Ademais, hasta incluso se pediu puntos de vista aos diferentes grupos municipais ao respecto desa obra tamén, pero, ademais de todo iso, existe unha cuestión administrativa que ten que firmar un documento o director de obra que está pendente de cobrar a parte que lle corresponde do ano 2022, que deben ser polo entorno de 3.000 euros ou unha cousa así. Aproximadamente debe ser a factura que ten pendente de... Está unha obra parada? No, é que se quere entender, entende, e se non, pois diga o que estimo oportuno. Estou explicando, non lle estou dicindo que este unha obra parada por unha factura. Estou dicindo, a obra, como ben sabe, é que tuvemos unha reunión nesa sala e xa se explicou a situación. Eu creo que non temos que volver sobre o que está explicado, porque entendo que había un representante do seu grupo, non sei se estaba vostede ou algún compañeiro. Pues, entonces igual era ese o problema. De todas formas, isto non se... O motivo desa reunión que se nos convocou era para falar do tema da pedra. É o que sabemos. Bueno, xa está, correcto. Señor alcalde, de todas formas, nesa reunión eu estiven e non se falou desta cuestión en absoluto. Se falou de outras. Pero que son cousas... Non, xo sei. Son cousas que non teñen nada que ver unha con outra. Se eu non estou buscando polemizar, o matizo a raíz do que se pode desprender da súa última explicación que ten algo que ver, é o que quero decir, vale? Pois non ten que ver, como dixen. Claro, non se abordou nesa reunión, quero decir. Como dixen, hai unha parte que ten que ver coa solución que se adopta ou que se decide adoptar para resolver o problema que se explicou na reunión, de utilización da pedra ou de colocación de outro tipo de elemento de seguridade. E despois, aparte de eso, hai un tema administrativo que é a factura do director de obra. Pero, señor alcalde, vostede estará de acordo que todos nos entendemos, e eu estou de acordo co que acaba de decir vostede agora, non antes, porque se podía desprender outra cousa. Pero a pregunta do BNG e a resposta da portavoz de obras
podía levar a confusión, por eso creo que foi pertinente a pregunta da portavoz socialista Moi ben. e esta última súa resposta tamén, claro. Gracias. Moi ben, bueno. Non sei se algunha outra pregunta. No? Bueno, pois moitísimas grazas a todos polo vosso traballo e levantamos a sesión.